Pues así de fácil. Bueno, moi boa tarde a todas e a todos. Vamos a dar comezo á sesión ordinaria do Concello Pleno co punto número 1, que a aprobación se procede da ata da sesión anterior. Non sei se queren comentar algo al respecto. Pasamos entón a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao seguinte, que é número 2, proposta de desestimación de solicitude de inclusión do camiño Sito en San Mateo no inventario de vías municipal. Visto dictamen favorable por maioría, con 5 votos a favor de Tregalega, 6 abstencións, 3 do Partido Popular, 2 do BNG, 1 do PSDG-PSOE. Na Comisión Informativa de Obras se propón ao Pleno desestimar a solicitud presentada por doña Marina Rodríguez Zaneiros de inclusión no inventario de vías municipais dun camiño Sito en San Mateo. Algunha intervención? Pasamos a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? 8. Votos a favor? Falta un voto. Estén atentos, por favor. Esto no funciona así. Pues habla. A ver, tienen que estar ustedes atentos porque cuando se produce una votación es como en el fútbol. No hay VAR. Cuando pasa una votación luego no se repite. Entonces, son 11 abstencións, 10 votos a favor. Pasamos ao seguinte, que é número 3, proposta de desestimación do recurso de reposición de acordo plenario 27 de 2 de 2025 en relación ao tramo final do camiño público no lugar de Prado Sanxiao. Visto dictamen favorable por maioría, 5 votos a favor de Tregalega, 6 abstencións, 3 do Partido Popular, 2 do BNG, 1 do PSDG-PSOE. A Comisión Informativa de Obras se propón ao Pleno desestimar o recurso de reposición presentado por don José Luis Bañobre Golpe contra o acordo plenario de data 27 de febreiro en relación ao último parágrafo do informe realizado pola arquitecta técnica de Patrimonio o 20 de xaneiro. Algunha intervención? Germán. Boas tardes a todos e a todas. Gracias, señora alcaldesa. Referente a este punto, que é moi similar ao anterior, pero con distintas circunstancias, no pleno celebrado 24 de xullo foi aprobado o inventario de vías do Concello de Nava, non? Estamos a detectar que hai bastantes erros e que prácticamente a todos os plenos se están traendo un sentido ou outro distintas modificacións dos camiños. Entón, me pregunto se alguén revisou este documento antes de traelo a pleno no mes de xullo. E despois eu teño outra pregunta que me gustaría que alguén me contestara, non? Cando termina o prazo de reclamación sobre estas distintas anomalías que podían xurdir, es decir, neste documento que foi exposto, estuvo a exposición pública no Boletín Oficial da provincia e, polo tanto, me gustaría saber cando ten caducidade para que a xente poida seguir alegando e presentando alegacións a este tipo, non? Algunha outra intervención? Sí. Que me gustaría que me contestara, porque eu creo que é importante que nos conteste esta pregunta. Solo unha cousa, é dicir, que logo vostede, se eu falo cando non me toca, me di que agora fala, é dicir, falen vostedes o que consideren e logo cando eu remate, falarei. Sí, pero en base a contestación que me deran, teño a seguinte pregunta.
Entonces, por eso quería que continuar, ¿no? A ver, é que vostede prefería que me contestara para saber... Vostede fala de unha serie de cousas que son interpretacións súas. Fala de erros en ese documento, é dicir, aquí hai alegacións de distinta xente que se desestima, entón o documento non estaba mal. Pero polo menos en eses casos, quero dicir. Bueno. Entón é a súa interpretación con respecto a tal, claro. A miña interpretación é que hai bastantes erros. E que agora, neste punto 3... Pero por que di erros? O que non quería era isto, é dicir, este intercambio de tal. Por que vostede califica de erros? É dicir, aquí hai xente que fai, en este caso, unhas solicitudes que ni siquiera aporta a documentación necesaria para que se lle poda estimar, co cual é unha desestimación. É dicir, non teñen razón. Entón, non son uns erros, é dicir, o documento tal cual estaba presentado, entendemos que está ben. Sí, pero entón a seguinte pregunta. Imagínense que hai un camiño que está ubicado nunha leira privada, para o centro da leira privada, e ese camiño non existía. Canto plazo ten esa señora ou ese señor para facer a alegación a ese erro? Imagine que non se dá cuenta hasta dentro de 2 ou 3 anos. En principio non ten problema en facelo cando considere, pero agora mesmo me está pedindo a palabra o señor secretario e debo dar para que a fale. Vamos a ver, o inventario municipal de bens é un documento, é un conxunto de bens que supone simplemente a obriga que ten unha administración local de velar polo seu demanio. É dicir, se inclúen precisamente para poder certificar o carácter público. Non pode haber erros ou non habelos, pero non é o registro da propiedade que teña un valor probatorio máis que aparecen recollidos e que a obrigación del Concello é precisamente defendelos. Que sucede? Sempre está abierta, expedita a vía jurisdiccional civil para verificar a propiedade. Pode haber erros manifestos, crasos, outros que sean máis leves. Entón, qual é a clave? A clave é que, a pesar de haber salido publicado, calquera persoa no momento, no entre, en que considere que se ha producido unha vulneración dos dereitos personais desa persoa en relación cos bens, pode solicitar ao Ayuntamiento ben afectación a desafectación. O Concello que ten que tener en conta é, primeiro, que todos estes expedientes o silencio sempre é negativo para a persoa. Isto supón que se o Pleno desestima unha alegación desta persoa con un informe técnico, como pasou en varias ocasións, supone que este señor tenga aberta a vía contencioso administrativa por silencio administrativo. Pero non va a ter nunca ningún tipo de prerrogativa nin para desafectar un camino que o Concello considera público, nin para que se afecte un camiño privado e que pase a público cando o Concello non está de acordo. Que quere decir que ten todo o prazo do mundo para reclamar que calquera considere que a súa propiedade foi vulnerada. No suposto de que veña unha alegación ao Concello manifestando o ben que ese terreo de carácter privado e non debería estar incluído no inventario como ben público, ou ben que solicite que un camiño pase a ser público cando o inventario non ten, ni os técnicos lo ten, en ese caso pode ir a la vía jurisdiccional civil en calquera momento. Tendrá que acreditar o mesmo que se recolle aquí, en base a las escrituras, un xuiz de carácter civil, un xuiz ordinario, determinará o carácter público ou privado dese camino en concreto, pero non hai unha limitación temporal. É dicir, únicamente ten os efectos de poder garantizar a la hora, por un exemplo, cando se certifica a titularidade de terreos para as obras do POS, el secretario certifica en base a lo que pon ese inventario. Ahora, que habrá erros, obviamente habrá erros, que cada vez que tamén hai ocasións en que realmente hai un interés por parte de un veciño, pues porque acaba de adquirir unha vivenda que ten interés en un camiño, se converta en unha cosa ou noutra, tamén. Pero erros, por supuesto, haberá. Pero non prescriben, é dicir, non é un documento como o registro da propiedade que non se poda actuar contra él, e que teña máis valor probatorio que o Concello ten ese recordatorio permanente de defender o que é seu. Se hai un erro, cualquier persoa pode alegala, se o Concello así lo estima, se aceptará, e se non hai, ten expedita a vía jurisdiccional civil ordinaria para reclamar a súa propiedade. Moitas grazas. Bueno, pues, ¿Algunha outra intervención? Sí, referéndose a este punto, non temos moi, sinceramente, eu non teño moi claro que se vai votar aquí, non? Porque este, en principio, é un camiño que solicitan que está nunha zona privada e que se retire parte dese camiño, aunque si se recolle que hai un camiño de servidumbre para acceso a dúas fincas, a outras dúas fincas. Entonces aquí non se lle acepta a esta solicitude que fai este señor. Entonces, cal é o motivo que aquí non se acepte? En cambio, outro día, no pleno do mes pasado, si se aceptou que era unha zona privada e non se ampliou o camiño público por eso. Claro, en este caso hai unha solicitude por parte desta persoa no que presenta
unha información que, en este caso, a técnica desestima, non considera que sea suficiente para probar que o camiño é tal. Entón, é o que se fai, nada máis. É un informe técnico, quero dicir, e ten acceso a él, pode miralo, pode falar, en este caso, coa persoa que o asina, se duda do que lle estamos a decir, todo eso está a súa disposición. A ver, para aclararnos, creo que aquí hai un tema que está un vial nunha finca privada, que cruza unha finca privada. O propietario desa finca privada non quere que ese camiño público, que antes deste inventario non era público, que non sea público. E fai esa alegación. E non deixando de que sea camiño de servicio para dar servicios a outras fincas de outros propietarios, pero dice que non quere que sea público. Cal é o motivo de que sea diferente este caso ou do outro día de Correia? Non sei cal era do outro día, estamos a falar deste de aquí. Non recordo de cal fala, tería que ver esa información que se achega. O que sí teño claro é o que se ven en este punto. E é claro o informe, en este caso, da persoa que do técnico, da técnico, en este caso, que o asina. Algúna outra intervención? Pasamos a votar a proposta. Algún voto en contra? 6. Algúnha abstención? 5. Votos a favor? 10. Pasamos ao seguinte, que é número 4, proposta de estimación do recurso de reposición presentado contra o acordo plenario da sesión do 27/2/2025 sobre levantamento de reparo e aprobación de recoñecemento extrajudicial da certificación de obras número 1 da obra montaxe da pista de hóquei patins no pabellón do Val. Visto o dictamen favorable por maioría, 5 votos a favor de Tergalega, 6 abstencións, 3 do Partido Popular, 2 do BNG, 1 da PSDG-PSOE na Comisión Informativa de Contratación do día 16. O seu presidente propón ao Pleno estimar este recurso de reposición frente ao acordo anterior, levantando reparo con efectos suspensivos a aprobación desta certificación número 1 desta obra por importe de 17.700 euros, aprobando o recoñecemento extrajudicial da mesma. Algúna intervención? Sí. Jorge. Non sei se tocar o micro, pois non funciona. Bueno, boa tarde, gracias, señora Ferreiro. Respecto a este punto, creo ou deberemos distinguir pois o motivo, digamos, que polo que se interpón este recurso de reposición. Alonso un pouco de... Estiveron revisando hai 2 días. Sí, por eso non lo quería tocar, pero bueno, a ver, comezo de novo. Bueno, en relación a este punto, a nosa posición sigue sendo, de cara ao fondo da cuestión, sigue sendo contraria precisamente a que se recoñeza, digamos, esta obra no sentido en que non estamos de acordo en que ese proxecto se levara a cabo ali e que fora con carácter permanente e invalidase unha pista. Pero, entendendo que a reclamación que se presenta hoxe, o que se trae ao pleno, é a reclamación dun recurso de oposición que fai un particular, que neste caso é unha empresa que ten traballadores, moitos deles veciños de Narón, pois entendemos que non podemos penalizar a empresa. Xa lle digo, o noso punto de vista neste caso vai ser unha abstención, a fin e al cabo de non perder un xuicio que claramente vamos perder no xulgado e evitarlle máis costes e máis presuicios neste caso a unha empresa. Insistindo, que a reclamación é a que fai un particular. Se fose outra vez, se trouxese outra vez a este pleno un reconhecemento extraordinario de crédito, o voto do Partido Socialista volvería a ser que non, como foi no pleno pasado. Moitas grazas. Boa tarde a todas e todos. Ven hoxe unha reclamación para levantar un reparo que se fixo dende a intervención e para nós ten todo o sentido e por iso no anterior pleno viñamos a darlle a razón e votar en contra do que presentaba o goberno de Narón, entre outras cousas porque o goberno está acostumado a falar pouco e facer con quen quere e desfacer con quen non quere. Entón, nos consideramos que isto non debe ser así en este tipo de cousas. Mais, volvemos a poñer o foco, que é importante falar coa veciñanza e cando se vai facer un proxecto, saber do interese antes de xa decidir que sí, que se vai facer e que tamén é importante, eu creo que incluso para a democracia, que se teñan en conta que se vai ser máis caro que un contrato menor, que teñan oportunidade
oportunidade outras empresas a presentarse. Pero tamén é certo que aquí hai unha persoa que fixo unha obra, que ten feito outras e que tería un precedente complicado se non se lle paga. E é verdade o de enriquecemento ilícito dun concello. Entonces, nós neste caso, xa que a persoa que realizou a obra a que está facendo agora esta reclamación, nos deixaremos pasar para que se lle poida pagar a quen realizou unha obra que para nós, repito, non se fixo co consenso da parroquia do Val e que agora vai ter problemas cara ao futuro, precisamente por non falar cando se tiña que falar e facelo despois, como tan acostumados nos ten, por certo, o goberno actual de Narco. ¿Algunha outra intervención? Sí, Germán. Gracias, señora alcaldesa. Pois a verdade é que sobre esta reclamación, como dixe na Comisión de Contas, mas que é unha reclamación, creo que é unha é máis un tema político, casi que na alegación que se fai que é unha reclamación, non? Entendo que se debía desmerar un pouco máis, non? É dicir, me sorprende que se faiga hai un certificado de dirección de obra así, con 4 líneas, pero que non haiba unha certificación da empresa que sirveu os materiales onde xustifique o retraso nesa entrega dos materiais, non? Creo que hai un feito que, como se está vendo, que vostedes están acostumbrados a facer as cousas así de calquera xeito, e creo que non estamos nese momento, nesa situación. Creo que deberíamos de ser máis consecuentes e máis razonables e, sobre todo, que as cousas se faigan como debe. E despois, referente a este noso 31 de marzo, solicitámoslle por rexistro que nos pasaran o plan de emerxencias de evacuación do pabellón do Val e a día de hoxe non temos. Entendemos que iso quere dicir que vostedes tampouco o teñen actualizado, porque senón non o pasaría. De verdade que é sorprendente o que está pasando, non? E creo que por o ben de todos, non? Por o ben de todos e por o ben das empresas, para que non teñan esta problemática despois e para que non cheguen ao pleno que teñamos que facer estas cousas que se fan a veces porque é necesario facelas, pois creo que vostedes deben facer as actuacións con máis transparencia e, sobre todo, co tempo suficiente para que non ocurran estas cousas. E espero e desexo que nos entreguen o antes posible ese plan de emerxencias, ese plan de evacuación do pabellón do Val, porque o solicitamos o 31 de marzo, por rexistro. Nada máis e moitas gracias. Alguna intervención? Román. Ben, por aclarar, porque é fácil enredar o punto que traemos aquí a este pleno, que é a proposta de estimación do recurso de reposición presentado contra o acordo plenario da sesión do tal. A veces neste pleno se dan situacións bastante bochornosas como a que acaba de suceder fai un momento. É curioso que cando nos trouxemos este punto ao pleno, a argumentación que traíamos un mes despois, os que votaron en contra a utilicen para votar precisamente, non sei se a abstención ou a favor, para que se lle pague a esta empresa. O traballo que no seu momento realizou é que o reparo viña principalmente por unha temporalidade, porque se fixo nun ano e a factura se pagaba noutro, e por un proceso de agotamento de plazos que se pasou por 4 ou 5 días. É curioso que días despois, porque a situación era exactamente a mesma, o que traíamos era que esa empresa realizou o traballo e que se tiña que pagar esa factura e que debíamos entender que tiñamos que pagar e que a argumentación que facíamos é que tiña todas as súas papeletas, a lei na súa man para poder ir a un xuzgado e poder cobrar esta factura cos gastos que se suporía para un concello, de repente traigamos ahora e defendades vos esa mesma situación e digades que para que non pase isto, pois votarades isto o primeiro día, que era o que traíamos fai un mes, este mismo.
evitábamos ter que esta empresa tivera que presentar este recurso e demais e demais. Entón, me alegro que cambiaran de opinión e que incluso utilicedes a nosa argumentación do mes pasado para cambiar o voto nesta ocasión. Moitas gracias. Alguna intervención? Oraya. Se non se entende o que pasou no pleno pasado e que se vai volver a repetir e a situación vai ser diferente. Entón, seguramente haxa que ir ao xulgado. Se non se entende que estamos cansas dende a oposición e tamén moita veciñanza de que aquí o que se faga é sin falar con ninguén e decir, bueno, isto xa se amañará, facemos un contrato menor, logo pos isto de obras, pos isto de tal, logo hai certos retrasos, logo hai certas cousas e que sempre, por certo, sexa con un número de persoas é que non entendimos nada. Nós estamos fartas desa situación e en Narón non se debe de dar máis. Que isto, agora, para que unha persoa que fixe un traballo e que puxo un material poida cobrar é unha cousa. Pero se volve pasar, en este caso a abstención do BNG non vai ser. Seguirá sendo en contra, porque sabemos que se vai ao xulgado vai ter a razón e terá que pagar o Concello. E se paga o Concello os costes dese xuízo, non vai ser culpa da oposición, vai ser culpa do Goberno de Narón por facer sempre o que lle dá a gana. Correctamente, porque vos decides que a oposición, estar na oposición é moi fácil. Eu vos digo que se é tan fácil, vaiades a oposición. Vaiades a oposición. Porque gobernar e ter propaganda e unha serie de cosas igual resulta un pouco máis doado. Pero para gobernar hai que facer ben as cousas. E isto non está ben feito. De feito, ven con un informe de intervención contrario, o que nós lle damos a razón. Pero que agora non ven pedíndonos que levante un reparo o Goberno de Narón. É unha reclamación da persoa que fixo ese traballo. É moi diferente. Igual as cousas cambian no seguinte pleno. Pero eu creo que deberíamos todos de intentar entender, de ter empatía pola xente, de coñecer un pouco o que hai na rúa, de poñer oído. Porque é verdade, o mes pasado pasou algo. Hai 2 meses pasou outra cousa. O mes que ven seguiremos facendo, porque aquí estamos representando a xente que nos votou. Entonces temos dereito a falar, a opinar, a cambiar de opinión, porque temos criterio propio. Gústelle ou non a terra galega, pero isto é así. Entonces, eu creo que deberíamos de aprender do que pasou o mes pasado para que todos e todas, para facer un Narón mellor. Porque o único que vemos é que Narón ou se mantén ou vai a peor. E agora van vir millóns de euros a Ferrol, non por culpa do Goberno de Narón, porque a Xunta está a dar e xa veremos a situación. Como Ferrol está millorando, temos que non comparemos as zonas de mobilidade e de peatonalización e de espazo público como se está traballando en comparación coa Avenida da Solaina, que é un auténtico desastre. Un auténtico desastre que non ten solución e que nos deixamos casi 600.000 euros do peto de todos os naroneses e naronesas. Porque aí ao millor, que tamén leva a Facenda, o portavoz de Terra Galega, podería ver o desastre que é perder centos de miles de euros para facer unha obra que ao final non vale para nada e que non contenta a ninguén. Por exemplo, pero como este outro tema non vou seguir. Pero eu creo que deberíamos de escoitar máis e ver o que aconteceu nun pleno e aprender do que acontece agora. Porque entonces igual non é que sexa tan fácil estar na oposición, que na oposición estamos aquí para fiscalizar o traballo do Goberno. Algúna intervención máis, Germán? Gracias, señora alcaldesa. A verdade é que, señor Romero, só faltaría que a culpa fora da oposición. Non lle pagar a factura a este señor. É que de verdade é que vostede ten valor a dicir isto neste pleno e a que quede en ata. De verdade que sí, me parece increíble. Cos erros do goberno de facer malas cousas, de non ter unha boa programación, agora temos que pagar a oposición. Pois ten moita sorte que hoxe vai a salir adiante, porque o mellor é que noutra ocasión non sale. Porque, hombre, faigan as cousas ben. Que pasa? Que nós temos que pasar os reparos que fai a intervención, os fora de plazo, todo iso, dá igual. Es dicir, Narón está noutra órbita, non? Pois non, señor Romero, non é así. E, polo tanto, asuman as consecuencias e, cando falen co señor empresario, dígalle que a culpa que é de vostedes por non facer ben as cousas. E, sobre todo, me parece triste que queiran xustificalo sin traer un certificado, como lles dixen antes, de algo que se ten evidente que houve retraso na entrega do material, que faiga un certificado desa empresa que vendeu ese material. E fan unha alegación política, totalmente política, cando non é así.
E despois que non poden facer as cousas a capricho e a según toca a campana do concelleiro de turno. Non, aquí vamos montar isto, non, aquí vamos montar outro. Non é así. Non é así, señor Romero. Nada máis, moitas gracias. Algúna intervención? Román. Ben, estamos contentos porque vexo que dun pleno a outro aprendedes o que hai que facer. Entón, volvo a repetir, isto se trata exactamente o mismo co punto que o mes anterior, que hai que pagarlle esta factura a esta empresa porque fixo ese traballo e o punto que traíamos o mes pasado é o mismo punto que traemos aquí. Nos alegramos que aprendera desde o erro cometido no pleno anterior e que desta vez pois, que se lle poda pagar a esa empresa esa factura por ese traballo que sí que fixo. Así que nada máis, moitas gracias. Algúna intervención máis? Pasamos a... Solo porque aquí se di sempre e se deixa ese pouso de falta de transparencia, de facer as cousas mal, e fago miñas tamén as palabras en este caso do noso portavoz de Terra Galega, é dicir, aquí o que se trae é pagar unha factura dun traballo que está ben feito, que está feito cun contrato menor que permite a lei e que é dicir, se estou dicindo algo que é incorrecto, que as dúas persoas que teño ao meu lado que me corrixan, é dicir, que sufre un retraso esa obra por parte dunha aportación de materiais que sufre un retraso, en este caso a empresa adxudicataria, non o Concello, eso demora nuns días e se cambia de ano e por eso ten un reparo. Eso é así. E se me fai así, está xustificado ese retraso por a dirección de obra, está así. E consta no expediente, e así creo que preguntou en unha comisión e se lle trasladou por escrito que consta no expediente toda a información que ten que ter isto. Entón, e o de falar ou non evidentemente vostedes non están de acordo que se fixera esa pista ali. En este caso, Terra Galega sí, e si foi falado coa veciñanza, e si que hai xente que está moi contenta de que teña lugar e que teñamos a oportunidade de ter unha pista de hóquei dun deporte minoritario no noso Concello. E dixe no seu momento, e o digo agora tamén, que se felicitou en este caso a empresa pola obra realizada. Co cual, o que estamos a traer aquí agora mesmo, poñades de nome ou non un ou outro, é o mismo que viña hai 2 plenos, que era pagarlle, en este caso, a unha empresa de Narón de 7 traballadores, creo recordar, por unha obra que realizou correctamente. Eso é o que traemos aquí. E que esa contratación está feita según os parámetros da lei vixente. Quero que quede constancia, porque todo este ruído desa falta de transparencia, desas cousas non tal, non. É dicir, poden non estar de acordo en que se fixera ou non esa pista ali, é outra cousa. En este caso, a capacidade para decidir se esa pista se falía ali ou non é deste pleno. Entón, agora mesmo, e o que se trae aquí e o que se trouxo en ese momento é isto, pagarlle a esta empresa esa factura. Alá vostede, cada un o que vote con respecto a este punto. Pasamos a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? Votos a favor? Pasamos ao seguinte, que é número 5, proposta de aprobación de expediente de modificación de crédito /5/2025, su expediente 1/2025 de crédito ordinario, suplemento de crédito. Co dictamen favorable por maioría, 5 votos a favor de Terra Galega, 6 abstencións, 3 do Partido Popular, 2 do BNG, 1 do PSDG-PSOE na Comisión Informativa de Contratación Especial de Contas, de Taza 6, se propón ao Pleno aprobar inicialmente o expediente de modificación de créditos número 5/2025, su expediente 1/2025 de crédito extraordinario e suplemento de crédito por un importe total de 423.001 euros con 0,7 céntimos de orzamentos vixentes según establecido nesta proposta, modificar asimismo o anexo de inversións de investimentos do exercicio vixente, expoñer ao público o expediente por 15 días hábiles para que se pueda examinar e presentar no seu caso reclamacións e de non presentarse estas entenderá o acordo definitivamente aprobado. Algúna intervención? Román. Ben, pois neste caso traemos este modificado que tratase de determinadas mercas ou accións que non quedaron na fase correspondente, teremos que traer a través do modificado este ano. Por outra parte, hai 3 certificacións finais de obra e
unha serie de determinadas aportacións municipais a diferentes subvencións que solicitou o Concello e que, lóxicamente, esa aportación municipal temos que dotala de crédito. Nada máis. Gracias. ¿Alguna outra intervención? Jorge. Bueno, respecto a este punto, criticar o mesmo de sempre. Se nos endulza, pois, o que é algo amargo. Me refiro a que estamos de acordo ao 99% con todo o que ven precisamente neste modificado, neste suplemento de crédito. Por poñer exemplos, e non reiterarme moito, pois estamos a favor precisamente de que se instale o acumulador de agua quente en Río Seco, que tanto criticamos, incluso nunha moción discutimos respecto a eso. Estamos de acordo en que, digamos, que se solucione precisamente a pérgola da antiga praza do Concello. Estamos de acordo, pois, en que se suplemente as entidades deportivas que a día de hoxe moitas están sin cobrar os convenios. Pero, xa le digo, señor Freiro, non, que non estamos de acordo é coa certificación final da humanización da Rúa da Solaina. Eso nos impide votar a favor. Lóxicamente, como estamos a favor do 99%, non nos queda máis remedio que absternos para que isto saia para adiante. Pero xa lle digo, respecto á humanización da Solaina, o Partido Socialista, e incluso algunha voz neste pleno, me refiro incluso a voceira do BNG, xa o trasladou neste pleno, non estamos de acordo. Non estamos de acordo nin como se redactou, nin os sobrecustes que hai, e sobre todo que veña agora a facerse un suplemento de crédito respecto a unha obra que leva sobrecustes. Polo tanto, o Partido Socialista non lle queda máis remedio que votar abstención en relación a este punto por a certificación final da humanización da Rúa da Solaina. ¿Alguna outra intervención? Boa tarde. Bueno, nós, a verdad, quería aproveitar para darlle as gracias a Román, que se alegre por nós que aprendemos de pleno a pleno. Esperamos que vos tamén o fagades. Non sei se en algún momento chegaredes a darvos conta de que os consensos é o que vale, non? Coa xente ou co pleno, porque se necesita para levantar un reparo unha maioría deste pleno, un consenso, o mismo que se necesita para aprobar unha modificación de crédito ou, bueno, se debería chegar a un consenso para facer unha obra antes de facela, non? Que ese é o problema, non sei se se chegou a entender. Bueno, é certo que esta modificación de crédito non se negociou, veñen moitas cosas que son, bueno, para un funcionamento normal do Concello, e, bueno, hai cousas, si, interesantes, o mismo apunto que o señor Ulla, bueno, cousas que pedimos, non? Tamén, entonces, e si se nos explicaron correctamente. Unha cousa que si quero aproveitar para preguntar é os orzamentos do Concello, non sei se este ano se teñen pensado aprobar, se hai algún plazo. Bueno, nada, decir que eso, non temos ningún motivo polo que posicionarnos en contra, non vemos aquí grandes excesos, é certo que temos o problema que xa debatimos moitas veces das certificacións finales, pero, bueno, hai cousas para que son necesarias e, polo tanto, non nos imos a opoñer isto. Pero gustaríamos saber dos orzamentos ou se vamos a funcionar todo o ano con modificados de crédito. Nada máis. ¿Alguna outra intervención? Germán. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, é algo de suma e sigue de casi todos os plenos, non? Hai un tema que me preocupa, que é a restitución da parcela ocupada polo aparcamento na Solaina. Así había un convenio firmado e ese convenio, que valor tiña? Cantos anos tiña de duración ese convenio? Porque se iniciaron no 2018, se habilitou no 2019 a finales e estamos no 2025 e vemos que xa levamos, creo que 2 anos sin que se pode utilizar. Entonces, realmente me sorprende que eses convenios non se faigan de máis duración, non? Porque agora, ao final, tuvimos un gasto importante cando se adaptou esa parcela e temos outro gasto importante agora cando a ten que volver a restituirla e poñela como estaba no seu día. E tuvo que ocurrir algo grave con ese propietario para que ocurrira isto, non? É dicir, o convenio que tiñamos, o convenio que o Concello tiña feito, pois non debía de ser moi consistente no tempo, porque senón é casi imposible que poida ocurrir isto. Por lo tanto, sí que me
se me ocurre dicirlles que, hombre, que cando se faigan estes convenios e estes acordos que sean duradeiros no tempo para poder, como mínimo, amortizar os gastos que se fan ali, unha inversión pública que se realiza, non? E creo que esperemos que non ocurra en algún máis que temos por aí en esas condicións. Nada máis e moitas gracias. Intervención? Algúnha outra intervención? A ver, só unha cousa con respecto a isto último, é dicir, para poder asinar este tipo de convenios, que é un comodato, o que se fai é perdoar, condonar ou como se diga o IBI. Entón, eses son o que se fan con todos os que temos en Narón. Os propietarios o que piden é que no momento que queiran poder facer uso desa parcela, que se poida, porque algunhas delas son parcelas nos que se pode edificar e que perderían igual a oportunidade de poder facelo. Entón, a voluntade desa persoa, despois de pasados 5 anos que consideramos que a inversión máis menos está amortizada, quixo revertir esa situación e que foi o que se fixo. E agora mesmo o que pide é que se volva á situación anterior. Por iso, agora este gasto. Claro, o que pedía era unha cuantía moitísimo máis elevada que, evidentemente, o que non podemos facer é con el unha excepción con respecto a ali que hai máis propietarios. E así poderíamos trasladalo ou ter que trasladalo ao resto dos que hai en Narón. Entón, en ese sentido, pois o que se fixo foi buscar unha alternativa próxima. Pasamos a votar. Algún voto en contra? Algúnha abstención? Votos a favor? Pasamos ao seguinte, que número 6, proposta en coacción de expediente de contratación denominado concesión dos servicios de xestión, organización, funcionamento e dinamización dos centros comunitarios integrados das Casas da Mariña, Manuela Pérez Sequeiros, centro de día, deixándose en efecto en coacción do anterior, delegando as competencias en materia de contratación no marco de dito expediente. Co dictamen favorável presentemento da Comisión Informativa de Contratación se propón ao Pleno incoar este expediente a la concesión de servicio de xestión, organización e funcionamento e dinamización dos centros comunitarios, ordenando os distintos servizos a elaboración de estudios de viabilidade, estudios de costes, pregos de condicións técnicas, pregos administrativos, delegar as facultades que como órgano de contratación le corresponden ao Pleno e publicar o acordo do perfil do contratante e un extracto no boletín oficial da provincia. Algúnha intervención? Pasamos entón a votar a proposta. Algún voto en contra? Algúnha abstención? Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao número 7, que é proposta a aprobación inicial da modificación da ordenanza municipal do Concello de Narón sobre a protección e tenza de animais de compañía e de animais potencialmente peligrosos. Con respecto a isto, hai unha emenda presentada, en este caso, polo Partido Popular e o BNG, que agora mesmo o que temos que facer é ver se se incorpora ou non esta emenda. Sobre a propia emenda facemos un roldo de intervencións e logo o que facemos é votar. Algúnha intervención ao respecto? Olaia. Ben, as emendas presentadas creemos que axudan a mellorar o texto. Eu parto de que con esta ordenanza que se cree, ou seja, de que todos queremos mellorar a situación que se está dando, houve un debate no pleno, houve unha charla, pero creo que antes de traer unha ordenanza e o mellor que haxa certos aspectos que non se cumplan, por iso veñen as emendas que espero que si sexan aceptadas, que se escoite tamén as persoas que teñen animais de compañía e opinión sobre esta mudanza de ordenanza, porque nós non estamos en contra de que haxa horarios ou en zonas abertas, mas sí que pensamos que ten que seguir habendo parques pechados sin límites horarios, porque eso non todo o mundo vai poder presentarse en determinadas zonas horarias. Os cans, bueno, pode chover, non chover, poden darse moitas situacións que falamos despois e tal no debate da ordenanza, mas consideramos que se teñen que atender as propostas que así facemos, e non tamén o decimos. Se pode retirar a ordenanza da orde do día e darnos un tempo para seguir traballando e facer ese proceso de escoita coa veciñanza que sabe realmente como traballar. Tamén nos parece moi importante a emenda que se recolle, por exemplo, para o caso de cans de máis de 10 anos, porque é verdade que son cans que lles queda menos vida para acompañar e que a mellor con certificado veterinario chegaría e non, bueno, cunha serie de cousas. Pero, bueno, se non nos propoñemos incluso retirar ordenanzas e se aceptan as emendas, pois falamos e nada máis. Nos por eso o presentamos, tamén porque escoitamos despois deste pleno e volvimos falar coa xente e
e consideramos que estas aportacións mellorarían ese cambio da ordenanza. Algúna outra intervención? Germán. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, as enmendas que presentamos creo que son necesarias por a urxencia que ustedes propoñen para modificar esta ordenanza. Ben é certo que creo que había que facer un estudio un pouco máis extenso e buscar algunha alternativa máis para modificar, pero consideramos que sí que é necesario facer algunha modificación e, sobre todo, algo que nos preocupa nesto é a urxencia despois retirar o punto terceiro, excluir esta modificación do plan normativo do Concello de Narón participa, é dicir, cando vostedes falan de que é moi importante que a xente participe, que teñen aberta esa páxina para que a xente pode opinar, e creo que neste caso hai moitos veciños, e non só da zona de Freixeiro, de toda a zona de Narón, que creo que estarían dispostos a aportar tamén as súas ideas, as súas propostas, suxerencias, e creo que despois, a maiores do que vostedes propoñían con esas pequenas modificacións, creo que hai dous puntos moi importantes, que é un que falou Olalla de inhibir o uso de correo aos CAS cunha idade avanzada, e despois o outro punto que tampouco non se está recollido a regulación dos animais de compañía nas zonas rurais. Creo que tamén é importante porque Narón ten zona rural importante que nese punto, non? E por ese motivo consideramos que, vista a urxencia que vostedes propoñen, pois emendar para que se poida aprobar en esas condicións. Nada máis e moitas gracias. Cal se votaría primeiro? Hai unha solicitud de retirada. E unha de sustitución. Pero digo, cal sería o de votar? Por lógica, a retirada do punto orden do día. Vale. Como non sei se alguén quería facer algunha intervención máis, hai como dúas solicitudes, unha de emenda de sustitución e outra de retirada. Sobre a retirada, vamos a proceder en este caso. Sí. Antes de votar a retirada ou non, teríamos que, ou seja, os emendantes gustaríanos saber realmente se vades aceptar a emenda ou non, porque eu xo digo, condiciona pedir unha cousa ou outra, se non las aceptades, porque vamos a pedir a retirada. A retirada se pide normalmente porque falta algún documento esencial na tramitación. Lo que non se pode habilitar es decir, bueno, si me aceptan la enmenda, no pido la retirada, y si me aceptan, no me la aceptan, entonces la pido. É unha cosa... Vale, pero se teñen retirado puntos de orde do día porque non por esas cuestións, sino porque simplemente se ve que non vai haber un consenso e se quere chegar a ese consenso. No, eso é distinto. A alcaldía pode retirar... Pero bueno, a alcaldía pode facer o que quere. Pode retirar en calquer momento un punto cando considere que non hai un acordo mayoritario que se vai a adoptar. Neste caso concreto es que calquer concelleiro pode solicitar a retirada de un punto do orde do día, espere que se lo leo textualmente. Calquera concelleiro ou concelleira poderá pedir durante o debate a retirada de algún expediente incluído na orde do día para efectos de que se incorporen a este documento os informes e tamén que el expediente quede sobre la mesa aplazándose su discusión para la siguiente sesión. Entonces, esto es, digamos, que la retirada es o se da o no se da. Si, digamos, es lícito que prefieras, no, primero que se vote la enmienda. Si por lo tanto la enmienda no se retira, pues entonces se entiende que no hay una petición de retirada. Pasamos entón a votar sobre si queda ou non en riba da mesa. Algún voto en contra? Sobre a retirada, perdón. Sobre a retirada, algún voto en contra? 10. Algunha abstención? 2. Votos a favor? 9. Agora, sobre a emenda de sustitución, si se acepta ou non a emenda, é así? Algún voto en contra? 10. Algunha abstención? En el anterior, votos en contra. ¿Algún votos a favor? No. Vale, en este caso queda rexeitada esta emenda e sobre como viña a proposta en este caso do grupo de goberno. Visto o informe emitido pola xefa de disciplina urbanística, vista a tramitación seguida, momento que xa perdí os papeles. ¿Dónde están? Aquí. Visto o dicame favorable por maioría, con 2 votos a favor de Terra Galega, 1 en contra do Partido Popular, na abstención do Partido Socialista, na Xunta de Portavoces do día 21, se propón a pleno aprobar inicialmente a modificación da dicción actual do apartado 6 do artigo 9 da ordenanza, incluir un novo apartado 7 no bandito precepto, coa redacción recollida na proposta. Segundo, aprobar inicialmente a modificación da actual dicción dos apartados K e S do apartado 1 do artigo 17 da ordenanza.
Terceiro, excluir a modificación do plan normativo do Concello por regular un aspecto meramente parcial desta materia. Cuarto, someter el acuerdo de información pública a audiencia aos interesados mediante publicación en el boletín por 30 días. De non presentarse reclamación, se entenderá definitivamente aprobado. ¿Alguna intervención? Olaya. Sí. Vale. Pero entonces, haz algo para que yo vea que quieres hablar, claro. ¿Cómo? Sí, pero non o vin, que tamén me pode pasar, non? Quero dicir. Sí, cando quieras. Ben, a xustificación primeira porque non aceptamos estas enmendas porque teóricamente unha ordenanza trátase de clarificar, ordenar e non máis ben todo o contrario. A proposta que temos desde o grupo de goberno é clara e creo que nesta enmenda, solo nestes puntos, creo que ven a distorsionar un pouco a realidade ou o que se pretendía con esta modificación, o que se pretende con esta modificación. Por unha parte, temos os espacios caninos, que son espacios que non hai que regulalos, nin horarios, nin hai que poñer si poden ir soltos, non poden soltos. Esos espacios xa están regulados, son espacios caninos, no que nós, como Concello, tamén apostamos por esas áreas, manifestamos públicamente un montón de veces, incluso no noso programa, iba incluído a elaboración desas grandes áreas de espacios caninos, para que esos animais podan convivir en libertad neses espacios. Non hai que limitar nin horarios, nin zonas, nin nada, nesos espacios. Eso é así. Por outra banda, estábamos dispostos a facer unhas actuacións que sabemos que están funcionando en outros concellos con boas expectativas por parte da veciñanza e con boa aceptación na que de alguna forma e de forma controlada en determinados horarios e determinados espacios esas mascotas puideran estar e convivir de forma sin estar atados e puideran estar libres disfrutando desas zonas neses horarios. Son dúas cousas totalmente diferentes que non teñen nada que ver unha coa outra. Creo que nesta emenda o que ven é a distorsionar ou a mezclar ou creo que non se ten moi claro cales son as diferentes situacións que se están dando. Lóxicamente, se chegamos a isto foi porque se tivo unha reunión na que creo ou entendimos que quedaba claro a diferencia entre esas dúas zonas, que facer unha actuación non suporía non facer a outra, todo o contrario, sempre dixemos que apostamos por esas áreas, esos parques caninos, nos que sí que se van que seguimos adiante con esos proxectos, incluso lles dixemos que nos aportaran esa posibilidad de espacios, de espacio onde poderían chegar a facerse, e incluso o acordo entendíamos que era tal que incluso nos iban a propoñer esos espacios controlados en horarios donde poderían de forma sin correas e tal poder utilizar os espacios para que as mascotas puderan estar libres nesos horarios. É simplemente isto, non é nada máis. A forma de facelo é simplemente ter esta modificación da ordenanza. Manifestou, neste caso, a alcaldesa o ofrecemento para que simplemente por unha cuestión de axilidade se regule a partir da hora esos espacios en esos horarios, fixo a oferta de que nunha xunta de portavoces se podera negociar esos espacios, esos horarios, non era con ninguna outra intención, sino simplemente a de poder facelo áxil, porque a tramitación que sería traer outra modificación da ordenanza cada vez que se regula ou se determina un espacio sería demasiado engorroso. E despois, por aclarar, cousas que se dixeron aquí como o tema dos cans cunha determinada edade que tal, me refiro, eso escapa a nosa competencia, me refiro, os animais que poden ir soltos, lóxicamente que hai
unha regulación autonómica estatal que está por encima do que decidamos nós e nós non podemos decidir que animais a partir de que idade ou que mobilidade, que non o decidimos nós, poden ou non poden ir ceibos pola rúa ou non. Entón, esta é a explicación pola que, lóxicamente, rexeitamos estas enmendas e, lóxicamente, apostamos por esta modificación da ordenanza. Moitas gracias. Jorge. Moitas grazas. Bueno, parafraseando un pouco o voceiro de Terra Galega no anterior punto, creo que hai que ter humildade para coñecer cando se comete un erro. Me refiro, aquí hai un erro do equipo de goberno, señora Ferreiro. Se creou unha histeria, unha alarma social respecto ás multas que se estaban poñendo aos veciños e veciñas que eran donos e donas dos casos. Me refiro que eso, cando o que fai é que, precisamente, no anterior pleno, pois discutíramos facer un parque canino que fose con carácter pechado na zona de Freixeiro. Collendo, neste caso, pois unha petición de, neste caso, donos e donas de cas que eran, digamos, da zona de Freixeiro. E nós, o Partido Socialista, votamos a favor. E creemos precisamente que ali é un lugar idóneo onde se ten que facer un parque canino pechado. Pero tamén nese pleno, polo Partido Socialista, se lles puxo, e se, además, cito textualmente, porque lancelle incluso vostede o guante, señora Ferreiro, de que se implementaran zonas horarias nas zonas horarias de espareximento canino, a fin de, pois, compaxinar todos os veciños e veciñas o disfrute dos espazos públicos. É dicir, por poñer un exemplo, incluso lle podría poñer o meu propio exemplo. Eu son dono dun can, pero tamén son pai de 3 fillos. E a mí me gusta, no meu exemplo, pois disfrutar dos espazos públicos a determinada hora cos meus cativos e, en función de determinada hora, cando non hai os menos cativos, pois que poidan disfrutar os cans. Eso é o que se trouxo, o que se lanzou aquí e que intentou o Partido Socialista que se introducira na moción que foi aprobada o mes pasado. Non puido ser. Para a nosa sorpresa, e nos congratulamos, para a nosa sorpresa, o equipo de goberno presenta esta moción que, digamos, que parte unha proposta de alcaldía que vai ser unha modificación da ordenanza. Nos entendemos, despois de consultar a Secretaría Xeral deste Concello, que esta ordenanza o que van facer é restablecer o status quo que viña establecido en Narón ata que se xerou esa alarma social. É dicir, vamos volver para atrás, imos xerar unha normativa que vai permitir, neste caso, que os usuarios poidan disfrutar, non me diga así, que é o que entendo, se non estaría a Secretaría Xeral, é que me corrixe. Entendo que esta situación é o que vai ser e que imos volver a esa posición inicial. Por lo tanto, noso voto, por coherencia, porque foi unha proposta que lle lanzamos a vostedes, señora Ferreiro, ao seu equipo de goberno, de implementar estas zonas, nos vemos na obriga, neste caso, de actuar con coherencia e votar a favor desta modificación. Alguna intervención máis? Olaia. Si, boa tarde de novo. Unha ordenanza municipal é unha norma xurídica dictada polo Concello e que ten validez no termo municipal que se aplica e que regula aspectos da vida local para o benestar da cidadanía. Aquí se presenta unha ordenanza sobre, para poñer unhas determinadas zonas horarias da que nós non nos negamos en ningún momento. Quero recordar que a moción que se presentou no pleno pasado foi unha moción da veciñanza e que así asumimos os membros da oposición. É verdade que fixo unha amenda ao Partido Socialista, pero que a propia veciñanza rechazaba e nós consideramos que era a veciñanza quen había que darlle voz e realmente tamén nos sorprende agora que non acepten unhas enmendas que non veñen a cambiar eses horarios ou eso, senón que veñen a dar cobertura para que exista parques pechados e para que se poida solicitar información, incluso que non se decida por decreto da alcaldía, senón que haxa unha parte e un tempo para que a veciñanza poida opinar e que ese portal de participación cidadá estea disponible para este tipo de mudanzas que é verdade o que aparece aquí, non?
nunha sociedade onde hai máis cans que nenos e nenas, nunha cidade como a de Narón, que cada vez ten máis cans rexistrados, e falamos do Parque de Freixeiro en concreto, que por certo aínda están rotas as partes dese parque canino pequeno. É verdade que a fonte de auga funciona dende o día do pleno pasado, pero eu creo que debía desde facer unha revisión, porque igual non se sabe, porque hai unha parte que caeu e está no chan, que pode pasar un caniche por debaixo, pero realmente era para outra zona, para que se solucione, pero creemos que se ten que regular desta maneira. E como nesta modificación da ordenanza deixase de falar de pechar e acotar zonas para que os cans podan andar ceibes sin límites de zonas horarias, sin límites porque son pechadas, e a nós nos parece positiva esa idea, e agora explico por qué, pero si se fala das zonas horarias, pensamos que matar un as con outro as, pero que nada cambia. Entonces, creemos que o das zonas horarias é compatible co outro, pero que o outro ten que aparecer na ordenanza, porque se non aparece, ou algún día podedes decirnos outra cousa. E podedes creer que isto o comprobamos e o corroboramos coa Oficina Municipal Nacional, neste caso do Bloque Nacionalista Galego, e con outros concellos, e creemos que, bueno, que era unha maneira de Narón poñerse un pouco á vanguarda. E creemos que é importante ter en conta isto, porque é verdad que se aprobou unha moción do Bloque Nacionalista Galego hai meses, donde pedíamos unha gran área de esparcimento, vaise facer un parque canino grande na zona da Gándara, supoño que terá zonas pechadas. Entonces, nesta ordenanza así non vai aparecer, pero é verdade que os horarios, que poden estar ben, limitan, por exemplo, as persoas que teñan animais de compañía e que por horarios laborais non poidan acondicionarse a eses zonas horarias, ou con cans cunha idade xa lonxeva e que a determinadas horas, pois porque está chovendo ou calquera cousa, tampouco poidan. Entonces, nós creemos que é importante, igual que creemos que é importante que aí presentamos varias enmendas, se generalicen todas, pero algunhas eu creo que serían positivas para esta ordenanza, realmente todas, pero sí que creo que algunhas podía desaceptalas sin ni sequera pensalo, porque creemos que é sumar, sinceramente, e con esta ordenanza cámbiase unha cousa que, vale, está ben poñer zonas horarias, pero creemos que non falar de outras, cando si se especifica nunha en concreto, fai que as outras sexa máis alentable que non existe. Se non faláramos de ningunha, poderíamoslo legislar de outra maneira, pero en canto pos unha situación, estás excluindo outras. E con respecto de can exemplar, informar que, bueno, que está ben facer iso, pero tamén haberá que informar a veciñanza que necesitan ese certificado de can exemplar que aparece, que está pensado ademais pois para viaxes ou para outro tipo de cuestións, porque hai moita xente que descoñece isto. Igual o Concello debería de falar e entrar e explicarles á veciñanza cales son os requisitos que se necesitan, onde sacar os cursos, que ademais ás veces tamén son complicados, porque non sei se sabedes que, por exemplo, pro certificado de can exemplar, unha das probas que fan é ter un can sentado, o teu can sentado e ti te vas e o can non pode ir detrás túa. Pero iso é moi complicado, hai cans que tardan estas anos, que son excelentes cans e que iso non tal, e si, é máis, se iso fora para nenos e nenas, a partir da preadolescencia, pero dos outros non conseguiríamos que ningún se quedase se se marchase o seu titor ou titora legal, bueno, se fai o seu traballo e funcións, claramente. Creo que, ademais, nós por eso decíamos o da retirada, que xa que tuvestes un primeiro contacto con persoas que estaban a reclamar o que se aprobou na moción do pleno pasado e que non se recolle con este cambio de ordenanza só, que era importante abrir e seguir falando para ver se realmente con esta mudanza de ordenanza se soluciona, porque creo que realmente sí se quere solucionar, pero creo que non se está indo polo camiño correcto, tendo en conta que se podería mellorar. E con este pleno e cos votos, entendo, de Terra Galega e Partido Socialista,
Eu creo, sinceramente, desde o Bloque Nacionalista Galego consideramos que en vez de sumar estamos quitando a oportunidade de mellorar unha ordenanza que, como ten carácter legal, unha vez aprobada no pleno, outra das cuestións que temos nos plenos para poder facer e que non vayan por decreto de alcaldía, creo que aí estamos caendo nun erro como pleno. Así que, nada, esperando a poder modificar a futuro, xa decimos que o noso voto vai ser en contra do que aquí se trae. Algúnha outra intervención, Germán? Gracias, señora alcaldesa. A verdade é que non entendo moi ben a cuestión que se plantexou aquí, porque creo que as emendas que se meteron é que son modificacións sencillas e que ademais creo que é un pouco a demanda que temos da ciudadanía e dos propietarios de cans que non se acepten e que con esta urxencia se traiga esta moción para facer se traiga esta proposta de modificación da ordenanza, cando realmente creo que é unha ordenanza que se debería de escoitar e de dar voz a xente pois que utiliza e que quere estes espacios para os seus casos. E, lóxicamente, vemos que aquí se aproban neste pleno mocións e se aproban cousas que consideramos que sí que tramitar a través do pleno e que ao final non se levan a cabo porque, como me dice a señora alcaldesa, é un robo e, polo tanto, non é necesario que actúe o goberno. E neste caso, sí que anduveron rápidos para intentar solventar unha problemática que estaban tendo e que se aprobou e que nos repetiron durante o pleno do mes pasado en varias ocasións que naquela zona non se podía habilitar un cierre para un parque ou para un espacio para que os cans puderan estar soltos. Creo que se debería de solicitar e facer o proxecto e plantexalo como dixo o concelleiro, o señor Romero, que estaban en disposición de actuar e de facer eso que lles habían pedido, pois preguntar en Aguas de Galicia se realmente é posible facer aí ese cierre e, por outro lado, creo que, ademais, na gran maioría, por non dicir en todas, porque lóxicamente nas revisei todas, pero na gran maioría das ordenanzas donde hai un horario para que estar cos cas está recollido na ordenanza, non é por decreto da alcaldía, na gran maioría. Polo tanto, consideramos que neste caso en Narón tamén debía de ser así. Xa sei que a vostede lle interesa por outra forma, porque así hai a libertad de facelo cando por o decreto se lles ocurra o horario que nese momento teñan interés en facer. Iso é unha das partes. E outra parte, creo que veñen dous puntos moi importantes que con iso quere dicir que temos unha ordenanza na actualidade coxa que necesitaba facer unha modificación máis amplia da que se está facendo aquí, porque aquí simplemente é un pequeno parche para salir dese pequeno atasco que podía haber. E creo que eses dous puntos finales son interesantes e que, ademais, vería ben que ese punto terceiro que excluyen agora nesta modificación, pois que se dera que se abrira para que o público en xeral puidera dar a súa opinión e a súa suxerencia, como dixen antes. Non podemos estar de acordo na forma que se fixo e considero que unha vez máis están cobrando en contra da opinión de moita xente e da opinión de persoas que realmente son os que utilizan esa zona e os que saben que hagan os seus cas a pasear. Polo tanto, o noso voto tamén será en contra. Nada máis e moitas gracias. Ben, por un lado, a moción que se traía no pleno anterior, rexeitamos esa moción porque se falaba dun parque cerrado nunha zona que entendemos que non é factible facela e pechala, por eso se votou en contra. En ningún momento estivamos en contra nin rexeitábamos en ningún momento
esta regulación de horario. Segundo, repito, o feito de traer esta ordenanza aquí é porque se tuvo unha reunión precisamente cun colectivo que está afectado e que o que quedamos precisamente é traer esta ordenanza para habilitar e poder traer poder habilitar esos espacios para o seu uso. Terceiro, non hai limitación horaria nos parques caninos, non sei por que hai que regular, porque non hai limitación horaria, poden ir cando cada veciño queira usar ese parque. E despois, non é certo que nas diferentes ordenanzas este regulado, non é certo. Estipulan a posibilidade de facelo e despois, a través de outros mecanismos, como pode ser un decreto de alcaldía, se regulan os espacios e horario. E me parece demagóxico que dixeches cando creo que nós, polo menos, como grupo de goberno, non mentimos. Creo que hubo un ofrecemento por parte da alcaldía que negociar esos espacios e esos horarios en xunta de portavoces. Polo tanto, non é por unha intención oscura perversa de que a señora alcaldesa quera decidir os espacios e os horarios para que os cans podan pasar libremente. Agradecemos o voto a favor e nada máis. Moitas gracias. Algúnha outra intervención? Jorge, non? Vale. Só unha cousa para aclarar, porque se fala de parques caninos, hai que diferenciar, sobre todo agora, non? Coa Lei de Benestar Animal, a diferencia entre parques caninos, que son zonas acotadas, o parque canino de Freixeiro moi pequeniño, se pos máis de 4 cans e se xa son de razas diferentes, podes ter un problema, a acotar zonas que peches para que os cans poidan andar ceibes. Como se fan en concellos e se empezan a aplicar, porque uns, ademais, en teoría, teñen un equipamento para ese xogo e se disfruten nunha zona pequeniña e outro ten un equipamento básico, ou seja, sigues mantendo un parque, o único que o pechas para que os cans poidan andar ceibes, pero, por exemplo, dentro desas limitacións horarias, tú tes un parque donde poden ir cans en determinadas zonas e se escapan desas zonas horarias, que pasa? Porque pode haber unha cadela en celo e haxa cans que vayan ali. Si se van das zonas delimitadas segundo esta ordenanza, é unha pregunta que entendo que o mirastes, porque fora do que se falase na xunta de portavoces, hai que decir que nós mantivemos unha reunión con eses veciños que tuvestes o martes. Despois desa xunta de portavoces, tanto o Partido Popular como o Partido Socialista viron a ordenanza. Entendo que de alguma maneira ya faredes chegar, porque estamos votando algo que en teoría acordastes con eles, pero eles non coñecían, e eles tuveron e elas outra opinión. Pero sí que quero que diferenciemos xa a diferencia entre ter un parque canino con unhas características e que aí xa está regulado dunha maneira, a acotar zonas para que os cans poidan andar ceibes sin ter que ter 4 cousas de axilidade, etcétera, senón que se poida compartir espazo. Por certo, eso traíamos na nosa moción, en zonas de esparcimento onde poidan estar familias facendo un picnic debaixo dun carballo, por onde pasa un río, por onde non pase, etcétera, etcétera. Tamén entendemos, esta é outra pregunta, que non estades de acordo, non, que se faga en Freixeiro eso que se pediu, porque entendo que ou si podedes estar de acordo, pero ides consultar a Augas de Galiza se xa zona inundable ou non, porque zona inundable xa sabemos todos que é todo parque de Freixeiro, e saber esas posibilidades. Mais creemos que unha cousa bastante diferente da outra, e creemos que se teñen que regular eses peches para determinados parques, porque, repito, en esas zonas horarias, si se escapa da delimitación que teñen eses cans para andar ceibes, vai haber infraccións leves, graves, porque aquí tamén nesta ordenanza se fala de infraccións. E outra das preguntas que nos plantexamos, porque falase, teño por aquí, de carácter, cales son as que de obrigado cumprimento dende as leves,
O sea, tes unha infracción leve e tes que, o sea, hai unha serie de medidas coas infraccións que logo non nos metimos, pero tamén nos plantexan dúbidas e que tamén se podería mellorar na ordenanza, sobre todo para que a veciñanza que teña canso teña claro. Entonces, bueno, aí sí que van esas preguntas, en esas zonas horarias e esas zonas delimitadas, si se sale o can desa zona, que tipo de infracción habería ou non habería infracción, porque eso pode acontecer. Teñas ou non o certificado de can exemplar e o actual goberno de Narón plantexa pechar zonas que non sexan parques caninos, pero sí zonas amplias onde os cans poidan andar ceibes sin delimitacións horarias, que é o que se pedía nunha das emendas que nos plantexamos. ¿Alguna outra intervención? Germán. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, sigo insistindo en que considero que na ordenanza iría aparecer os horarios de poder utilizar esas zonas que vostedes queren delimitar abertas e, sobre todo, porque sería unha forma de que a xente fora consciente de que está informada a través dunha ordenanza, non por un decreto da alcaldía. E seguimos pensando que se aprobamos esa moción no pleno anterior, que deben de facer vostedes unha memoria e solicitar a autorización a Augas de Galicia para facer ese cerrado nesa zona que se solicitaba nesa moción. Entendemos que é viable, é dicir, non pegado ao río, pero sí que é viable facelo aí e, polo tanto, creemos que era o paso que debían de facer vostedes. Se de verdad, como dice vostede, que están intentando seguir avanzando en esa dirección que se falou aquí o outro día. E referente ao que estuveron coa xuntanza cas persoas que foron os promotores da moción do pleno anterior, bueno, imagino que sí, pero tamén é certo que non deberán chegar a acordo porque están nesta dirección, neste formato que presentamos sobre esas modificacións na proposta de desordenanza. Por lo tanto, non sei como foi a reunión, pero a verdade é que nos transmiten outra información. Por lo tanto, insistimos e creemos e consideramos que deben de recapacitar e pensar de que non debemos actuar en contra especialmente de veciños e veciñas que sí que utilizan eses espacios e que son os conocedores da mellor forma de utilizar os seus horarios, non? Creo que deberíamos de ser máis coherentes e máis razonables. E, senón, sobre todo, darlles esa oportunidade a que presentaran as súas propostas e suxerencias para a modificación da ordenanza. Por a nosa parte, nada máis. Moitas gracias. No artículo 6, 1.b, regúlase en este caso os animais nas zonas rurales. Non sei se queredes que o lea ou non, pero prohíbense levar ceibos nas vías públicas, os cans e os demais animais domésticos que deberán ir provistos de correo colar ou outro elemento de retención a gas naqueles lugares nos que se permita que transiten en liberdade, en todo caso baixo o control e a responsabilidade dos posuidores das súas daquelas. Mailo anterior, nos carreiros e camiños de ámbito rural poderase levar solto o animal sempre que non se ocasionen danos, molestias nin riscos ás persoas e outros animais e as cousas, e sempre e cando se conte coa correa e colar que permita a súa retención no caso de atoparse con outros Eso é o artículo 6.1. No artículo 10 regúlase en este caso os espacios caninos. É dicir, hai 3 puntos e non sei cantas letras a maiores, onde se regulan os espazos reservados aos animais de compañía domésticos ou parques caninos. O que pretendemos facer con esta modificación desta ordenanza, que é algo puntual e o meu entender, Jorge, non é volver en este caso nada atrás, sino todo o contrario. É dicir, o que se plantexaba outro día no pleno era unha cousa moi concreta de establecer un parque canino pechado en un
área na que nós, como equipo de goberno, unha, a parte que sabemos que non se vai autorizar porque así nos consta polo que nos traslada o arquitecto municipal, zona inundable, donde leíamos outro día as premisas de que o que pasaría con unha crecida dese río e que non algo que determine, en este caso, o Concello de Narón, por iso pretendemos non facelo aí. O que se pretende con esta ordenanza é, a maiores de o que existe hoxe en día, que son 4 parques no noso Concello, que, como decíamos, en aquel momento Terra Galega apostou por eles e por iso hoxe están aí, que en outros concellos, habendo a población canina que hai moitísimos menos, co cual unha aposta por eso. O que pretendemos é facer unhas zonas donde se regule a nivel horario precisamente para esa posible convivencia das persoas que teñen cas coas que non teñen. Como decías ti, que poidan convivir, que poidamos estar en un espacio. Por que con franxas horarias? É dicir, o veíamos así precisamente porque probablemente máis a última hora en un espacio donde, en este caso, na zona de Freixeiro, máis para lá, poidan convivir e estar tanto os nenos pola tarde e logo máis tarde as mascotas. Non quita de que fagamos máis espacios pechados para que poidan, en este caso, disfrutar. E decíamos, e así o queríamos materializar, un de grandes dimensións para que se poida estar ali toda a tarde, todo o día. Pero hai moita xente que ten mascotas, pero hai moita xente que non, e que quere disfrutar desos espacios sin perigo, sin medo, sin poder correr e que se cruce un can. E hai outra cousa. A normativa, en este caso de sancións, esa zona vai estar delimitada de alguna maneira que se sepa calquera persoa que en esa franxa horaria se pode encontrar con algunha mascota. E a normativa autonómica é a que vai determinar se se sanciona ou se non, non é municipal. É dicir, seguindo a normativa autonómica, nada municipal. Se está fora desa zona e fai un incumplimento, pois evidentemente se sancionará. O que se pretendeu facer, e que esa histeria que falaba Jorge non é tal, é dicir, evidentemente, cando nun concello hai que convivir mascotas con non, hai que levar a un equilibrio. E en ese momento se estaba producindo moitísimos incidentes con mascotas que molestaban ou que tal ao resto da veciñanza. E o que se fai é cumprir unha norma autonómica. Nada máis, é dicir, se ti tes se non hai problemas, se o decíamos, é dicir, se hai zonas onde conviven animais con nenos, con adultos e non hai problemas, non se sanciona. Cando eso se vai de madre, como era o que estaba pasando, pois se actúa máis. E iso, non histeria de ningún tipo, de verdade. E logo, é dicir, os animais de 10 anos, evidentemente, pois se poden estar libres porque teñen ese carné ben, se poden estar nas zonas habilitadas pechadas ben, en estas abertas ben, pero se non terán que cumprir a mesma normativa porque en este caso é difícil para a persoa responsable de facer cumprir esta ordenanza determinar con cantos anos, con canto... É dicir, leva a unha indeterminación, é dicir, non é algo doado de correxir ou algo doado de, en este caso, de que se materialice segundo que normativa ou seguindo que. Ese é o motivo de rexeitar estas emendas. E outro motivo é, non teño ningún interés, ningún, de verdade, créanme, porque vostede incide bastante, en serio, a que determine en que horario. Podo ter o meu criterio, é dicir, entenderíao en verán, faría unha distinción se é verán ou inverno, evidente, polas horas de luz, pero de verdade que non, se o dixe na Xunta de Portavoces. En este caso, BNG non estaba, pero fago aquí, é dicir, por axilidade, non por outra cousa. Agora mesmo, hai momentos nos que nos critican por ser áxiles, outros porque somos lentos. En este caso, existe esta posibilidade de facer estas zonas delimitadas a nivel horario, dando unha alternativa a maiores que podemos facer que é unha modificación puntual desta ordenanza e o facemos. Calquera chega, calquera persoa pode presentar un correo electrónico, pode mandar calquera documento a este Concello e se lle terá en conta como outra vía, calquera. É dicir, non estamos aquí pechados e que aquí non chega ninguna información, non nos reunimos con ninguén. Nos reunimos con ese colectivo e con outros de cans en outras zonas de Narón. É dicir, e o que pretendemos é dar esa alternativa que sexa por resolución da alcaldía precisamente por unha axilidade. É dicir, hai un interés en facelo na zona de xuvia? Pois unha zona de xuvia. Que hai que reunirse coa xente e determinar o horario? O lóxico sería establecer para todo Narón, é dicir, distintas zoas, pero co mesmo horario, ben sexa en inverno, en verán. E logo colgamos donde queira para que a xente o sepa. E de verdade, este ofrecimiento existe.
Si queren que nos xuntemos cada vez que se faga unha resolución da alcaldía para determinar unha zona, aí está. Non teño, de verdade, que máis interés. Entón, o que pretendemos con isto é, abrir unha vía nova, pero que non peche o resto das outras. É dicir, se agora mesmo que decía Olalla, se en este caso aquí gobernara o Partido Popular e tivésemos moitísima inversión, pois igual poderíamos facer moitísimos máis parques. Era un pouco que quedaba aí en ese da súa e tal, pero se hai esa aportación, bebidos sexan eses parques caninos en máis sitios, porque, repito, este equipo de goberno que ten eses 4 fixo unha aposta de xa hai anos. En outros concellos onde se gobernan outros grupos políticos non hai tantos, entón esa, por decir así, non sei, aposta por mellorar Narón existe sempre. Pasamos a votar. Algún voto en contra? 9. Algúnha abstención? Votos a favor? Pasamos ao seguinte, que é dar conta do informe resumen anual control interno 2024 en cumprimento do artículo 37 do Real Decreto 4/2024/2017. Dase conta deste informe. Pasamos ao seguinte, que é declaración institucional FEGAN do Día das Letras Galegas, 17 de maio de 2025. A Federación Galega de Municipios e Provincias, a FEGAM, conmemora e celebra o Día das Letras Galegas este 17 de maio de 2025, compartindo o recoñecemento público ás cantareiras homenaxeadas, personificadas en Adolfina e Rosa Casás de Cerceda, Asunción Garrido, Prudencia Garrido e Manuela Lema de Mens e a Castiñeira de Muxía. A FEGAM celebra dedicarlle un Día das Letras Galegas á lírica popular, cunha clara influencia local, representando as 6 homenaxeadas a todas cantas mulleres, moitas delas con nomes coñecidos, outras aínda anónimas, cumpriron un papel principal na transmisión da lírica popular de xoias poéticas extraordinarias e dun galego enxebre e saboroso. Na conmemoración do Día das Letras Galegas, a FEGAM salienta que un dos seus obxectivos é promover a cultura e a lingua galegas no marco das competencias que o ordenamento xurídico lle atribúe ás corporacións locais de Galicia. Aínda hoxe, os esforzos deben centrarse en aumentar o número de galego falantes, potenciando a presencia do galego nas novas canles derivadas do desenvolvemento das novas tecnoloxías da información e da comunicación. Por 1000 primaveiras máis para o galego, os concellos galegos sempre estarán coas letras galegas. Pasamos ao seguinte, que é moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a intervención integral na área Rúa Finca do Pico e as rúas da contorna. Visto o texto da moción, a que se propón instar ao Goberno do Concello de Narón a que leve a cabo unha actuación integral na zona coñecida como Finca do Pico e súa contorna para mellor accesibilidade e seguridade viaria e limpeza e mantemento dos espazos, xestionar cos propietarios a reparación das fachadas de edificios que fai esquina coas rúas Finca do Pico Armando Cotarelo pola súa perigosidade evidente e por provocar a obstrucción da beira rúa para o paso peonil e a circulación viaria na zona. Visto o dictame favorable en maioría, 4 votos a favor, 3 do Partido Popular, PSDG, PSOE, 7 abstencións, 5 de Tega, 2 do BNG. Na Comisión Informativa de Obras se propón ao Pleno adoptar o ditame nestes termos. Algúa intervención? Germán. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, presentamos esta moción para intervención integral na área da Rúa Finca do Pico e rúas de contorno. Desde o Grupo Municipal do Partido Popular queremos mellorar a accesibilidade, a mobilidade peonil e a seguridade na limpeza dos espazos públicos. É ben coñecido que a zona de Finca do Pico presenta unha serie de carencias estruturais que afectan directamente a calidade de vida dos seus residentes. Sobre todo, no que se refere á mobilidade peonil, a seguridade e a limpeza dos espazos, nos últimos anos nesta zona ten experimentado un deterioro e abandono considerables, sen que as intervencións por parte do viario tivesen contribuído de xeito destacado á mellora xeral da contorna. Así, téñense posto de manifesto diversas deficiencias referidas á seguridade peonil e á accesibilidade, xa que os espacios dispoñibles para os peóns non son os máis axeitados ao que se lle suma unha mellorable señalización viaria. Todo iso fomenta unha sensación de inseguridade nas persoas que se moven a pé e dificultan a circulación destes e, sobre todo, daquelas persoas con mobilidade reducida, pero tamén nos nenos e nenas e noutros colectivos vulnerables. A intervención que propoñemos persegue corrixir estas deficiencias a través dunha transformación integral do espacio peonil, de xeito que se permita gañar espacio para as persoas, así como accesibilidade.
A área na que estamos interesados que se actúe comprende, ademais da Rúa Finca do Pico, aquelas da contorna Rúa Luís Pimentel, Rosada Diéguez, Xoana Torres, Armando Cotarelo, Alfonso X o Sabio e Illa San Simón, rúas que constitúen os accesos principais á zona e que en moitos casos carecen das condicións óptimas para unha circulación peonil segura. A contorna necesita dunha atención na limpeza e señalización tanto horizontal como vertical, unha profunda revisión nas distintas zonas de accesibilidade e, sobre todo, buscar unha solución para a reparación do edificio que fai esquina coa Rúa Finca do Pico e Armando Cotarelo. Consideramos necesario darlle unha solución urxente a ese asunto. Leva máis de 2 anos en esa situación, bloqueando unha beira rúa para o paso dos peóns e, ademais, se iso se mantén no tempo, pódese levar a pastar unhas ovellas á propia beira rúa. Todo isto de xeito que, ademais de mellorar o espacio, se fomenten outro tipo de valores como unha cultura de seguridade viaria e de respeto polos espacios públicos que promova tamén a inclusión social. Deste xeito, cunha actuación integral e ben planificada, estamos convencidos de que a calidade de vida das residentas, así como dos visitantes, mellorará ostensiblemente. Para levar adiante a reforma proposta, deberase contar cas achegas que poidan facer a veciñanza das rúas nas que se vai a intervir para non repetir os erros cometidos noutros lugares do Concello, con humanizacións moi custosas e que non lograron o seu obxectivo. Por todo isto, e o anterior, o Grupo Municipal do Partido Popular instou ao Pleno da Corporación a adopción dos acordos que deu lectura o señor secretario. Nada máis e moitas gracias. Alguna intervención? Jorge. Germán. Grazas. Bueno, coincidimos plenamente coa exposición que acaba de facer o voceiro do Partido Popular. É certo que Narón, bueno, pues ten zonas que son pues bastante angostas, por non definirlos como ratoneras, e Finca do Pico precisamente é unha delas. O que plantexa nesta moción creo que sí que é necesario, e además ten a súa propia razón de ser, polo que acabo de decir, e sí que convendría pues, por facer pues, algún tipo de plan ou actuación integral para ver como facemos para humanizar, entre comillas, non como se humanizou na Soaina, pero para humanizar o que é a Finca do Pico. Por lo tanto, entendemos, o noso voto vai ser favorable, entendemos que sí que debería ser unha prioridade para este goberno, pois polo menos para ter elaborado ese plan e ver como se pode mellorar pois a humanizar ese barrio que a día de hoxe, pois como dixen ao principio, é unha ratonera. Moitas grazas. Alguna intervención? Ramos. Bueno, boas tardes. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, como xa explicamos na comisión, se fixeron obras de mellora nesa zona, concretamente a humanización das casas da Marina, que está no entorno desta finca do Pico. Se fixeron intervencións como o cambio da luz LED en todo o barrio este da finca do Pico, e se fixeron algunhas intervencións de carácter menor en temas de accesibilidade. En Narón estamos convencidos de que isto necesita ser mellorado e seguir traballando nesta finca porque sabemos que ten aceras moi estreitas e que hai que melloralas. E o vamos a seguir facendo nesta zona e en outras zonas similares na medida que o presupuesto nos sea posible. Entonces, con respecto ao tema do mal estado dunha fachada, comentarvos que existe un expediente aberto de agosto do ano pasado donde se lle comunica á comunidade de propietarios que debe proceder ao arranxo dese balcón. Parece ser, según nos informas, que existe unha discrepancia entre a compañía de seguros que se ten que facer cargo dese arranxo e o propietario desa vivienda. Entón, a raíz desa discrepancia, estás alargando o arranxo desa situación. A alternativa que temos por parte do goberno, en este caso en disciplina urbanística, é iniciar expediente de multas sancionadoras a que corresponda, según tal, para facer que a comunidade de propietarios arranxe dunha vez esa fachada. É un tema entre privados que no Concello estamos pola labor de que se solucione a maior brevedade posible. Por todo o exposto, nos vamos a abster en esta moción. ¿Alguna intervención? Sí, Diego. Vale, gracias. Pensei que irá a palabra outro compañeiro. Bueno,
A verdade é que agradecer que recoñezcan que é certo que eso que está no estado que está, porque o vemos todos e si pasamos por aí, non? Pero tamén diría que eu creo que neste caso hai que mediar con a compañía de seguros e cos propietarios para intentar que chegue a un acordo o antes posible, non? Creo que ademais agora hai ese parte de mediación que creo que o Concello neste caso non debe de abrir expediente e quedarse quieto a esperas de que se solvente de outra forma. E, polo tanto, creo que é urxente. E, polo que temos nós aquí de referencia, que eso ocorreu hai máis de 2 anos. Ademais, neste caso, é un tema que o Concello debe de implicarse firmemente, porque a realidade é que foi un camión que pertenece a un servicio do municipio, do Concello, polo tanto, creo que neste caso tamén debería de haber un interés maior para poder solventarlo, non? E a realidade é que hai algunha rúa das que falamos que necesita con urxencia que se actúe nelas, e sobre todo Illa San Simón, que ten as beiras rúas con os desniveis considerables para persoas con mobilidade reducida e incluso persoas con avanzada idade que teñen a mobilidade tamén en ese sentido. E, por nosa parte, solicitarlles que urxe que se actúe nese contorno e que non esperemos a que pase o tempo para intentar solventar ca propiedade e ca compañía de seguros arreglar esa zona, porque sabedes que está bloqueando a beira rúa e que hai unha dificultade importante para moverse nese entorno. Nada máis e moitas gracias. Alguna intervención? Pasamos entón a votar a moción. Algún voto en contra? Algunha abstención? 10. Votos a favor? 11. Pasamos ao seguinte, que número 11, moción do Grupo Municipal do PSDG-PSOE para solicitar á Xunta de Galicia a ampliación do servicio de ambulancias en Narón 24 horas ao día. Sobre esta hai unha emenda presentada en este caso por Terra Galega que non sei se se acepta ou non. Sí, sí que se acepta. Vale, pues, sí. Emenda que é unha emenda de edición que daría: visto que esta moción a que se propón solicitar a Xunta de Galicia a ampliación do servicio de ambulancia Narón, aumentando a cobertura de 12 a 24 horas ao día para garantir unha atención de calidade e resposta rápida en situacións de emerxencia sanitaria, instar a Xunta de Galicia que o reforzo do servicio de ambulancia non só limítese á disponibilidade da mesma durante as 24 horas, sino que tamén implica a dotación de persoal e dos recursos materiais necesarios para garantir unha atención eficiente e adecuada en todo momento, que debería incorporar e incrementar a base de ambulancias de Narón cunha unidade de soporte vital avanzado tamén con servicio 24 horas. Tamén favorável a maioría, 8 votos a favor, 5 Terra Galega, 2 BNG, 1 PSDG-PSOE, 3 abstencións do Partido Popular. A Comisión de Desenvolvemento da Actividade Social proponse ao Pleno adoptar o ditame neses mesmos termos. Alguna intervención? Jorge. Sí, grazas. Bueno, a realidade, a triste realidade é que esta moción se defende sola. Non hai moitos anos este grupo socialista xa trouxo a este pleno precisamente esta moción, prácticamente nos mesmos termos, precisamente a que se puxese fin a unha discriminación e unha eiva que ten o noso Concello en relación á atención urxente que poden ter os nosos vecinos e vecinas. É pouco que manifestar, porque realmente a pura lógica di que en caso de unha atención urxente, o que non é de recibo ou que non parece de recibo, é que tiña que desplazarse unha ambulancia, neste caso de Ferrol ou de algún outro concello, a atender a octava cidade de Galicia, que neste caso son 40.000 habitantes. Con todo o que eso supón de incidencias que poden levar a cabo que pola noite se necesite unha urxencia e que esos, ao mellor, 5 ou 6 minutos poidan ser a diferencia que marca, xa non quero ser drástico, o ter secuelas e non ter secuelas. En relación a esta moción, como reiteramos, deféndese solo, e o que sí, ao Partido Socialista sí que lle gustaría contar con a unanimidade da corporación en relación a esta petición e que sí se xa trasladada e que, digamos, esta IVA se xa solventada a maior brevedade posible. Moitas grazas. Algo outra intervención, Olaya?
Sí, penso que a unión fai a forza. Neste caso, consideramos moi necesaria a emenda que presenta Terra Galega porque, bueno, non sempre o decimos, unha ambulancia ten que estar medicalizada, senón o que temos é unha furgoneta que traslada persoas. E dentro dos recortes que leva a Xunta de Galiza, esta das grandes problemáticas. Mais non só en Narón, non nos isto que chega e que se vai trasladar, xa se solicitou no Parlamento Galego por parte do grupo parlamentar e máis os dous deputados do Bloque Nacionalista Galegos da comarca sempre están consultando cos distintos centros todas as deficiencias que está a ver e sí que é verdade que nos consideramos que como a Unión fai a forza que esta moción estaría ben que non só se pedise a Narón sino que se fixese un acordo con todos os concellos da comarca porque é verdade que hai como unha iniciativa para pedir furgonetas que non outra cousa e dicen, non? E ás veces tamén hai que aclarar as cousas que en Ortigueira hai unha ambulancia ou que hai unha furgoneta porque non está medicalizada e pasan cuestións moi graves, por iso é importante que a ambulancia que haxa en Narón sexa medicalizada porque o que se está facendo a día de hoxe e iso hai que dicilo é que as persoas que veñen da comarca de Ortegal veñen nesa ambulancia e lles esperan nunha gasolineira en Moeche cunha ambulancia medicalizada. Xa houbo xente con infartos que cando lles iban a trasladar a esa ambulancia medicalizada morreran. E isto estamos a falar de persoas e non son números. E é certo que Narón está na media en kilómetros a respecto donde está o Hospital Arquitecto Marcide que si hai ambulancias medicalizadas. Non quere decir que nós non teñamos que ter a nosa. Pois si quere decir, e teñamos que ter en conta, que este Concello ten máis sorte que outros que teñen os mesmos dereitos ca nós. Temos que exixir esta ambulancia medicalizada e témolo que exixir en todos os sitios, porque o que non pode ser de recibo é que hospitais como Arquitecto Marcide teñan ambulancias medicalizadas e que outras, por exemplo, nos Anés se retiren esas ambulancias para levar ao Concello de Sanxenxo, por exemplo, porque hai un maior número. En tal caso, terá que haber unha do Concello de Sanxenxo e outra no Salnés, porque, ademais, tamén houbo mortes evitables. E é importante falar de mortes evitables porque senón non solucionamos nada. Está ben que exixamos isto, pero teremos que facer forza para que en toda a comarca a situación da sanidade pública non estea como está. E para iso temos que instar dentro do Concello de Narón, temos que instar no Parlamento galego e temos que conseguir que a Xunta modifique as súas políticas a respecto da sanidade que é pública, aínda que dende que está o Partido Popular é cada vez máis privada. ¿Alguna intervención, Germán? Grazas, señora alcaldesa. Bueno, en referencia a esta moción hai varias cuestións. Sobre a ambulancia medicalizada está disponible 24 horas os 365 días do ano para a poboación de Narón. É verdade que a cercanía de Narón e Ferrol e os hospitais fai que se poida usar en tempo as ambulancias que están situadas no concello veciño, pero tamén vostedes son coñecedores que os bombeiros de Ferrol están no territorio de Narón. Sí, pero nós temos outros. Pode ser, bueno, pero non son de usted porque non quere, porque sí que foron no seu día. Sí que foron no seu día. Estou seguro que chegan a moitos puntos de Narón moito antes que os de Narón. Pero, bueno, é un tema que é unha consideración para que conste tamén que isto. Considero que entender a asignación de recursos de asistencia 061 para o Concello de Narón de forma illada, para o meu entender e para moitas persoas é un erro a maneira de entender un tema que se está a tratar, non? É dicir, xa que procurar ter uns servicios eficientes e activos. Aquí Narón e Ferrol, por proximidade, forman unha área metropolitana única que é a dimensión territorial máis axeitada para entender a distribución das ambulancias na comarca. Tamén se pode utilizar recursos de outros concellos limítrofes que teñen o mesmo hospital de referencia. Se falamos en concreto do Concello de Narón en exclusivo, tamén se pode entender que hai zonas do Concello de Narón que poden ser perxudicadas. Por exemplo, a zona do Val, San Mateo, incluso o mesmo Pedroso, Doso, Santa Icía, Gándara, entre outros, estou seguro que a ambulancia desplázase máis rápido da zona onde está ahora mesmo ubicada que se fora desde o Centro de Saúde de Narón. Pero tamén é certo que hai outras zonas de Narón que se sinten perxudicadas, como pode ser Piñeiros, Freixeiro ou Couto, entre outros, que sería máis rápido desde o propio centro de Narón.
Os estudos realizados no seu día foron os que propuxeron este formato. A área metropolitana de Narón-Ferrol dispón na actualidade dos seguintes recursos asistenciais. Unha unidade móvil, ambulancia con soporte vital avanzado, con 6 equipos de médico e 6 enfermeiros, así como 2 técnicos en emerxencias sanitarias. Esta ambulancia medicalizada está operativa as 24 horas do día os 365 días do ano. Unha ambulancia de soporte vital básico con 2 técnicos en emerxencia sanitaria e desfibrilador con base en Narón. 2 ambulancias de soporte vital básico con base en Ferrol. E unha ambulancia de apoio con soporte vital básico con un técnico de emerxencias sanitarias e desfibrilador. Tamén podemos ter 2 helicópteros medicalizados con base en Santiago e en Ourense. Habrá momentos que é moi posible que todos estes servicios non sean suficientes, é posible, sí que é certo. Pero tamén é certo que en caso de eventos importantes que se conten que poidan asistir unha cantidad considerable de persoas, os organizadores teñen a obriga de alertar aos servicios sanitarios e aos hospitais para, se fora necesario, facer un reforzamento do servicio público, ademais de facer a súa propia contratación dos servicios sanitarios que requere un protocolo de organización de ditos eventos. Podía entrar no dilema de cantas chamadas se realizaron e cantas veces se mobilizou a ambulancia medicalizada no último ano. Pero creo que non é cuestión disso, e creo que é cuestión de entender que posiblemente se poida mellorar e posiblemente habrá que estudiar as posibilidades que se propoñen. Pero, bueno, vamos deixalo aquí, de momento nada máis. Alguna outra intervención? Bueno, boas tardes novamente. Bueno, recordarlle a Jorge que esa moción foi presentada conjuntamente co Partido Terra Galega no ano 21. Non foi o PSOE que la presentou. Bien. Para aclarar, existe unha recomendación da Organización Mundial da Saúde que dice que debe haber como mínimo unha ambulancia por cada 25.000 habitantes. Narón, o seu centro de saúde, desde as 3 da tarde ata as 8 da mañá, ten a población de Narón, máis todo Neda, máis da mitad de Valdoviño. O sea, aproximadamente uns 50.000 habitantes. Tendría que ter 2 ambulancias básicas e, a ser posible, unha medicalizada. Non cumplimos ningún ratio dese tipo. É dicir, é moi difícil defender que en Narón exista unha ambulancia básica durante o día e que logo durante a noite, tendo un servicio de urgencias onde se atenden máis de 100 personas diarias, que se necesitan moitas delas traslados arriba á residencia, que non teña unha ambulancia. É moi difícil de entender e é moi difícil de defender a nivel público. Isto a calquer habitante de Narón que yo expliques non vai a entender. Porque durante o día si podemos ter unha básica e durante a noite, toda a noite non hai ninguna ambulancia en Narón. A disponibilidade do centro de saúde que atende 100 personas diarias e que atende a unha población de 50.000 habitantes. Incomprensible, non entende nadie. Logo, con respecto a asistencial, existe outra recomendación da Organización Mundial da Saúde que ten que haber unha asistencial por cada 120.000 habitantes. A área sanitaria de Ferrol, que colle hasta Ortigueira, é dicir, temos un déficit con respecto ao número de habitantes e temos outro hándicap maiores que é a dispersión geográfica que temos. É dicir, unha medicalizada para atender hasta Ortigueira, Cariño, cunha población que debe ser uns 135.000 habitantes, non chega. Non chega, non é normal ter unha medicalizada para toda a área sanitaria de Ferrol, que abarca hasta Ortigueira. Non é normal. Eu pensei que todo isto costa diñeiro, pero son diñeiros que pagamos entre todos, e que convén que nos cuidemos un pouco a salud. Vamos para maiores, nos pode dar calquer evento, tal, e convén que polo menos nos poida trasladar a alguén. Non teremos que ir nun carromato para a residencia. Moitas gracias, e nada máis. ¿Alguna intervención? Germán. Perdón. Se emites algún sonido, lo agradezco tamén porque estou bastante chosca. Que estou aquí pequeniño, que non se me ve. Bueno, nada, pues me fallou a memoria, Ramos, tens que disculpar. Claro, é que aí como había confusión non sabía que empezaba un e outro. Bueno, en fin. Me alegro, digamos, entre comillas, me alegro, ainda que me entristece, digamos, que esta moción, pues que 4 anos despois que tiña que volver a traerse a este pleno porque significa que non se fixo nada. Entón,
me refiro, o fundamental desta moción, máis da lado dos datos, dos cales agradezco enormemente os que puxeches Ramos encima da mesa, que algúns descoñecía e a verdad que me apena, pero máis al lado dos que puxo, neste caso, o Partido Popular, o señor Castillón, a mí o que realmente me apena é que polas noites en Narón sí que temos esa IVA, esa precariedade. E o digo porque, ao final, se lle explicamos a calquera persoa da rúa, hoxe, se saímos de aquí, digamos, destas paredes, collemos a un veciño e lle preguntamos se se siente seguro porque pola noite non hai ambulancia e se entende que iso é así porque polas ratios que fixa a Xunta de Galicia non nos corresponde, me gustaría saber que pensaría. Eu penso, digamos, que neste caso a razón, a pura lógica, falle a ese veciño ou veciña entender que realmente alguén na Xunta de Galicia non, ese día, ao mellor, non dormirá ben a sesta ou estaba equivocado. É de pura lógica que Narón teña, neste caso, como a octava cidade de Galicia, teña ese servicio asistencial de urxencias as 24 horas do día. E aquí, como ben dixo, neste caso, a voceira do BNG, non se trata, neste caso, de desvestir un santo e vestir a outro. Pero tamén, o que non se trata é, facendo, digamos, un símil cinematográfico, que existan os xogos da fame entre Ferrol e Narón. É dicir, que vamos priorizar se se poñen enfermo e hai unha urxencia en Ferrol e Narón? Priorizamos os de Ferrol porque está ali o posto base da ambulancia ou é en Narón porque digamos que está a autopista e ao mellor non temos que ir polo centro de Ferrol? Hai que ser serios. Como ben dixo neste caso o señor Ramos, pagamos os impostos todos e merecemos os servizos todos. En este caso, o Partido Popular, con 0 euros para Narón, creo que pouco pode dicir. Algúna intervención? Está contentiña. Grazas, señora alcaldesa. Bueno, como dice vostede, señora alcaldesa, se trata dun robo. Hai que darlle traslado ás sergas e valorar as necesidades que se propoñen nesta moción. Me parece ben. Tamén é certo que os estudios realizados no seu día seguían os que propuxeron o formato actualmente que está en funcionamento. Pero vostede, señor Ramos, que está no gremio de medicina, pode intentar que cambien ese formato. Tamén son consciente, porque o preguntei, son consciente que todos os anos se comproba os datos para analizar que os servizos mostrándonos que o dimensionamento do servicio é correcto. Pero é certo, que si é necesario cambiálo, habrá que cambiálo, pero tamén eu podría entralle en unhas cifras que nos falan aquí de actuacións e de salidas que creo que non corresponde, porque sí que son consciente que todo o que podemos mellorar na sanidade será pouco. Eso é certo. Bueno, sigan ustedes traballando e intentando que haya esas mellorías. Desde logo, por culpa nosa non vai ser. Non hai ningún problema. Moitas grazas. Algúna intervención máis? Bueno, entendo polo que dixo que vai a votar a favor e que vai a mudar, porque estaba aquí vendo ese voto do 2021, donde en este caso, como ben decía Ramos, unha proposta de Terra Galega e do PSOE, donde en ese momento tamén se sumaba con ese voto a favor o BNG, con 3 abstencións, en este caso, abstencións, axúdenos a ter un rogo unánime deste Concello para unha solicitude que a verdade é que hai unhos ratios que hai que cumplir. Non, tócame a min. Hai unhos ratios que hai que cumplir. Entón, como agora mesmo entendeu, ou creo que me quedou constancia de que entendeu que é un rogo, axúdenos a materializar ese rogo por unanimidade de todos e todos os que estamos aquí, que representamos os 40.000 veciños de Narón, e en este caso que tamén estamos pedindo para Neda e para Valdoviño, porque, como ben decía Ramos, durante toda esa tarde e esa noite se atenden a veciños desa zona. De verdade, pense en eso e crea que cando chegue este rogo a donde ten que chegar, se vai por unanimidade, probablemente nos fagan máis caso. De verdade, non perda a oportunidade. Pasamos a votar. Algún voto en contra? Algúnha abstención? 6. Bueno, 5 realmente. 5 realmente. Votos a favor? Resto.
Pasamos ao seguinte, que é número 12, moción do Grupo Municipal do PSDG-PSOE para a posta en marcha do proxecto Biblionarón nos parques infantís do Concello de Narón. Visto o texto da moción, a que se propón instar ao Goberno Municipal a posta en marcha a iniciativa Biblionarón nos principais parques infantís do termo municipal mediante a instalación de pequenas casetas ou mobiliario específico para agardar libros infantís de forma segura e atractiva. Promover a colaboración coa cidadanía, coas AMPAs, centros educativos, asociacións culturais, tanto para a recollida inicial de libros como para o mantemento e dinamización desta iniciativa. Estudar a posibilidade de estender a iniciativa a outros espazos públicos, como prazas, centros cívicos ou zonas verdes, en función da súa acollida e viabilidade. E difundir e sensibilizar a poboación sobre a iniciativa, explicando o funcionamento do sistema de intercambio libre, co fin de garantir o seu éxito e sustentabilidade. Visto o ditame favorável a maioría, 6 votos a favor, 3 do Partido Popular, 2 do BNG, 1 do PSDG-PSOE, 5 abstencións de TEGA na Comisión de Desenvolvemento da Actividade Social do 16 de abril, se propón ao Pleno aprobar este ditame. Gracias, señor Ferreiro. Bueno, nesta moción, pois, o que pretendemos, pois, neste mes que estamos celebrando, pois, o mes da lectura, o mes do libro, o mes das bibliotecas, pois, o que vimos é precisamente a traballar precisamente a que esa cultura na lectura que sexa, pois digamos, esa semente que sexa sembrada nos máis cativos. É dicir, sembrar os lectores do futuro. Como que pretendemos facer iso? Pois pretendemos facer iso pois, a través de medidas que xa están postas en outros concellos que, polo visto, sí que dan bastante resultado, que é incentivar neses parques infantís pois esas lecturas de contos ou neste caso pois libros desas idades en relación a esos pequenos e pequenas a fin de que poidan compaxinar pois ese xogo pois coa lectura cos seus pais, máis, titores ou aquelas persoas que estuveren a cargo. Se trata de, como dixen, de sementar os futuros lectores porque unha sociedade que lee é unha sociedade libre. E iso é o que pretendemos, sempre pretendeu o Partido Socialista desde a súa Constitución. Moitas grazas. Alguna intervención, Olaya? Sí, estamos de acordo co que aquí se plantexa. Aproveito tamén para poñer o valor o grande traballo que se fai dende as persoas que traballadoras da biblioteca. Creo que son un gran exemplo de bo facer e todas as actividades que se fan alrededor da biblioteca, é verdade, e eu creo que é un exemplo e que veñan moitas máis. Eu creo que esta proposta é moi positiva, xo penso agora, e xo pensaba, por exemplo, cando fixemos esa proposta dende participación cidadá para o Plan de Mobilidade Urbana Sostíbel, que de feito se recolle nese Plan de Mobilidade, non como ordenanza, pois agora que xa nos puxemos aquí coas definicións, porque non é un termo legal, pero sí como propostas a adquirir, polo que entendo que hoxe non haberá problema en que sexa aprobado e porque ademais coñecemos por outros concellos de que está a funcionar e que é algo para que convivamos todos e todas no espazo público, que ás veces creo que falo un pouco de máis o espazo público así, porque é algo que me gusta realmente moito incidir nisto e nada, o voto do Bloque Nacionalista Galego vai ser favorable neste sentido, como xa foi hai uns anos con ese PEMUS que votamos e que entre outras incluía esta proposta no seu inicio do BNG. Algúnha outra intervención? Pasamos entón a votar a moción. Algún voto en contra? Algunha abstención? Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao seguinte, que é número 13, moción do Grupo Municipal do BNG para tomar medidas para poñer fin ao abandono dos barrios e parroquias da cidade. Neste punto sabes que hai dúas enmendas, unha que retira un punto e outra que cambia unha palabra. Paso a leerla coas modificacións. Visto o texto da moción na que se propón instar ao Goberno Municipal a, primeiro, desplegar coa participación directa do movemento veciñal na súa definición un programa plurianual extraordinario de investimentos para a atención de todos os barrios e parroquias da cidade aos vindeiros 3 exercicios. Segundo, impulsar a descentralización administrativa do Concello e o alargamento da participación cidadá coa creación dos consellos veciñais de barrio e de parroquia como espacios de codecisión que participen directamente na definición das políticas municipais e, nomeadamente, os investimentos do Concello no seu ámbito. Terceiro, aumentar equipos e brigadas municipais para a atención áxil das necesidades de mantemento dos espacios públicos e mellorar o control das empresas concesionarias e contratas municipais. Cuarto, implementar un visor económico municipal coa información en tempo real de series históricas accesible polo conxunto da cidadanía
desde o portal web do Concello no que se recolla o grau de execución orzamentaria desagregada por capítulos, servizo, programa e aplicación, desglosando territorialmente os investimentos por barrios e parroquias. E quinto, normalizar a relación institucional do Goberno municipal con todas as entidades do movimento veciñal da cidade, garantindo canles fluídas de colaboración para a adecuada atención das súas demandas e reivindicacións. Con un ditame favorable, con unha xunta de portavoces que xa estuvo íntegramente, a súa presidenta propón a pleno adoptar estes acordos. Alguna intervención? Sí, Olaya. Sí, primeiro agradecer aos grupos municipais que durante estes días se puxeron en contacto connosco para coñecer o sentido destas mocións, porque como todos e todas sabedes, e así volo expliquei tanto a parte administrativa como a política, eu non estou me acabo sentar na xunta de portavoces, e tamén agradecer a parte técnica por todas as dúbidas e que durante estes días puidemos solucionar, solventar e incluso informarnos. É de agradecer que a parte administrativa do Concello funcione e é de agradecer que tuvedes tamén coñecer o porqué destas mocións, os que así vos puxestes en contacto connosco. Moi ben, a respecto desta moción parecíanos importante, pois agora eu recoñezo que estuve mirando para facer propostas de participación cidadá e aquí hai algunhas que poden dar a coñecer un pouco por onde quererá o BNG que Narón modifique o seu estatuto de participación. Ben, nos consideramos, así é que Narón non ten un centro claro, non? Podemos ter unha parte histórica que sería Xuvia, un centro administrativo que podería ser o Alto, pero é verdade que temos un concello que é multicéntrico e onde os barrios e parroquias valen por igual e creo que é moi interesante e que é algo que nos pon en valor como concello, non ter ata 1000 vacas censadas, ter 3 polígonos industriais, ter zonas claramente urbanas e con movimento e especificidades urbanas e outras claramente rurais con as necesidades moi específicas. Para iso nace o Plan de Mobilidade Urbana Sostible, para iso nos fixemos máis de 100 propostas despois de aclarar eses 10 puntos que viñan con unha serie de propostas que así nos fixeron, tamén nos agradeceron no seu momento o equipo redactor do PEMUS, veñen unhas axudas do ETI que veñen un pouco a colaborar con iso e aparecen, e algo que agradecemos, que aparezan recollidos para esas axudas os núcleos de centralidade, tanto entendemos parroquiais como de barrio, e que empecemos a elaborar que algo que nos consideramos importante, plans directores. E decímolo porque se hai algo que un concello, os concellos, se algo no que teñen plenas competencias é no espazo público. É verdade que ás veces hai que asumir moitas competencias que son impropias, é verdade que agora estamos con a administración e unha Xunta de Galiza que afoga os concellos, pero se en algo no que nós podemos incidir directamente e onde temos aí ben todo o debate que houve na anterior ordenanza a respecto dos usos que se poden facer en parques dos animais de compañía, é certo que aquí temos a mellor das maneiras para incidir directamente nos nosos veciños e veciñas e ter espazos públicos onde todas as persoas poidamos convivir e disfrutar independentemente da nosa idade, do noso xénero ou da nosa condición social. E temos exemplos, ademais, dese bon facer, como pode ser San Sadurniño, Carballo, Allariz ou, como non, tamén Pontevedra. Entonces, como é algo que traballamos moito no Bloque Nacionalista Galego e a participación tamén nos parece un paso importante, traemos estes puntos. O primeiro, é verdade que poñemos estes exercicios, non quere decir que quede todo para o último, sino que creemos que é unha boa maneira de valorar para incidir en curto, en medio e en longo prazo a respecto do noso Concello. O de aumentar as equipas e brigadas municipais para atención áxil das necesidades do mantemento dos espazos públicos creemos que é unha boa maneira de facer partícipes a nosa veciñanza, as nosas asociacións veciñais neste caso, e que haxe unha colaboración entre as equipas e brigadas municipais e tamén coa propia veciñanza, creando espacios moito máis seguros, do que, por certo, xa debatimos no seu momento colocar ou non cámaras no parque de Xuvia. Entendemos que se retirase a parte o punto cuarto a respecto
o punto cuarto, porque vale que se pense para a lei de grandes cidades, pero sí que nos parece moi interesante que hai unha parte administrativa que xestiona as queixas e suxestións, pero tamén está a parte política. Así que creemos que é importante que nos puidéramos reunir, coñecer ese número de queixas e suxestións que van en aumento no noso Concello e poder incidir para solventalas tanto na parte administrativa como dende a parte política. Entre outras cousas, porque é verdade que nós facemos moitos rexistros, supoño, desde a oposición e que se tarda en contestar, pero a veces o plazo un mes ou 2 meses é moito cando necesitamos ter información máis en menos tempo para poder axudar ou colaborar para que Narón avance. E o último punto, que antes era o quinto e agora é o cuarto, basicamente ter un visor económico municipal e a respecto dos orzamentos, que de alguna maneira é verdade que os orzamentos están ali, que son públicos, sabemos todo isto, pero creemos que é necesario que se recolla o grau de execución orzamentaria, que moitas veces se solicita dentro dos grupos municipais, e esa información que temos os grupos municipais creemos que tamén debería de ser pública para a cidadanía, por algo tan sinxelo como para a transparencia e para que a veciñanza saiba que neste Concello non hai trampa nin cartón e que estes son os orzamentos, isto que se executa, e ir desglosando capítulo, servizo, programa, e digo de programa porque unha cousa é falar dos capítulos, pero outra é saber o que se dedica en cada capítulo. Ás veces cóstanos sabelo os grupos da oposición, aínda que preguntemos moito, pois creemos que é importante que isto sexa aberto e creemos que algo que se podería realmente que poderíamos apoiar calquera dos grupos que estamos aquí si temos en conta as premisas de transparencia, participación e para ter un Concello para todos e todas. Gracias. ¿Alguna outra intervención? Jorge. Grazas. Imos votar a favor desta moción porque compartimos precisamente coas verbas que acaba de trasladar por ahora mesmo a voceira do BNG, compartimos un modelo participativo, transparente, directo e preto á veciñanza. Creo que os puntos que son recollidos na moción do BNG son precisamente o narón polo que esta forza política se presenta a estas eleccións a fin de que haya unha transparencia e que haya unha participación en relación dos veciños respecto á política municipal. Entendemos, ademais, que a sociedade, precisamente a actual, é o que demanda nestes tempos. Demanda esa participación, ese coñecemento e, sobre todo, o que demanda tamén é que se lle escoite e que se lle teña en consideración. Por lo tanto, no Partido Socialista estamos a favor xa non só desta moción, senón de outras que se foron presentando e incluso foi presentadas por este Partido Socialista nesta legislatura que van nese senso e que van precisamente traballar por un Narón mellor que sea para as persoas e que non se quede nun eslogan. Moitas grazas. ¿Alguna outra intervención, Germán? Grazas. Nesta moción false de distintas parroquias e barrios, con todos os meus respetos e moita concreción. Preocúpame pensar que para seguir dando longas ao tempo a un goberno que non ten capacidade para xestionar e moito menos para resolver a cantidad de problemas que están a chegar día tras día a este Concello polos distintos medios. Podemos falar sobre todo do custo que están a ter as obras na súa gran maioría, con esas certificacións extras que no ano 2024 sobrepasou os 170.000 euros, sin contar os custes das direccións de obra, que, como sabedes, consideramos desde este grupo que deben ser feitas por un funcionario municipal. Podíamos falar da Rúa Solaina. Unha semana, si e outra tamén, están chegando solicitudes de queixas dos distintos problemas que xurden nos edificios que lindan con esa deshumanización da Rúa Solaina. A última é moi fresquiña, do edificio que fai esquina ca Alexandre Bóveda e a Solaina, polo desvío de augas que motiva inundacións nos garaxes onde hai máis de 70 prazas. Unha mala execución e un erro na formulación coas novas canalizacións está provocando estes problemas cos veciños e veciñas e mesmo desaparecen as arquetas que onde deberían de evacuar as augas do edificio. Seguimos sin dar solucións a varios lugares e ubicación dos contenedores do lixo. Falan de cubrimento da pista deportiva de Doso, me sorprende, a máis de San Xiao, algo que de verdade se puido facer con o plan de obras e servicio da Diputación,
Con os fondos que se utilizan para o gasto corrente, unha parte podría ser utilizado para cubrir dita pista, tanto a de Doso como a de San Xiao, que foi aprobada, ademais, nun acorde plenario. Un servicio que sería moi valorado polos veciños e veciñas das parroquias, en especial por a xente máis nova. É moi importante concretar en cuestións e propostas que non queden nun esquecemento. Presentáronse mocións moi necesarias que vostedes non apoiaron en pouco tempo. Despois, o seu propio grupo reclamou a publicación desa proposta, como moción a ampliación de mellora da rúa O Lobairo, que está soportando unha cantidad de circulación de vehículos e persoas nunha situación que non cumpre a seguridade viaria, sendo un perigo especialmente para os peóns. Para implementar estrategias requiere un compromiso firme por parte do Goberno, algo que non está sucedendo e vexo poucas posibilidades de un cambio de atitude por parte do Goberno. Cando non queremos escoitar as propostas de outros grupos, é moi difícil que cambie a dinámica. É importante lembrar que cada barrio e parroquia ten as súas propias características e desafíos, polo que as medidas implementadas deben adaptarse á realidade local. Un enfoque integral que involucre as autoridades, os residentes, as empresas da zona, as asociacións e a propia sociedade civil é fundamental para lograr un cambio positivo e sostible. Nada máis e moitas grazas. Algo outra intervención? Pasamos entón a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? Votos a favor? Pasamos ao seguinte, que en este caso, número 14, moción do BNG para mudar a ordenanza municipal reguladora de emisión e recepción de ruidos e vibracións. Hai unha emenda en este caso. Hai unha emenda que ten que acepta o BNG. Vale. Emenda do PP. Visto o texto da moción, na que se propón instar ao Goberno Municipal a mudar a ordenanza municipal reguladora de emisión e recepción de ruidos e vibración no seu artigo 40.1, quedaría con esta redacción. Aquí. Quedaría unha punto A, que sería o uso do modo de todo dispositivo sonoro con fins de propaganda, reclamo, aviso ou distracción requerirá autorización preventiva previa expresa, e un punto B, que sería horario para uso de dispositivos sonoros con fins de propaganda sería de 10 a 1 en horario de mañá e de 17 a 20 horas horario de tarde. O dictamen favorable con el dictamen existente, nuevamente con la abstención de todos los grupos en la Xunta de Portavoces pasada. Hola. Grazas, alcaldesa. Esta moción a tratamos, a traemos aquí porque nos dimos conta que nesta ordenanza podería dar a erro. Explícome, a respecto da megafonía, é verdade que os partidos políticos en campaña electoral por unha orden ministerial xa temos dereito a usar megafonía sin horarios durante o momento que dura a campaña electoral. Se o podemos facer as organizacións políticas, porque non o pode facer unha asociación veciñal ou outro tipo de organizacións que sen ánimo de lucro ou persoas que sen ánimo de lucro, senón de difundir unha información que consideren necesaria. Recoñecemos que este punto é tal cual sacado da ordenanza da cidade de Santiago de Compostela. Xa vos digo que Santiago de Compostela non está cheo de megafonía, nin salen os de Gadis a dar as súas ofertas, nin aparecen en ruidos durante horas, non. Iso non acontece, nin aparecen 20 persoas a solicitar ese uso, pero sí que hai que solicitalo e que logo é o Concello quen dá o permiso para facelo ou non. E creemos que é importante porque é verdade que no rural utiliza esa megafonía para difundir reunións, pois, por exemplo, a Asociación de Veciños Oval, cando veían que tiñan o problema e fixeron un encontro informativo sobre a posibilidade de que houbera un parque eólico ou
non nesa parroquia. Asociacións veciñais para facer convocatorias. Mesmo o Bloque Nacionalista Galego fora de período electoral para anunciar determinadas cousas ou a Comisión da Revolta Popular de marzo de 1918 que está conformada por diferentes asociacións de Narón donde participa o Concello de Narón e outros concellos da contorna como Neda, Fene, Ferrol, etc. fan uso de megafonía para falar de determinados encontros sempre que se cumplan os límites de ruido que así están estipulados. Entón, creemos que ante a posibilidade de ter apercibimentos polo uso ou non uso, como ten acontecido aquí, ou a hora de colocar determinados cartéis, creemos que neste caso que é importante que a xente e as asociacións sen ánimo de lucro, de feito, fixémola así ampla para que se puderan facer enmendas e tamén se nos explicou que unha vez si sae aprobada, porque estamos a falar dunha ordenanza, haberá que regular o de que sexa uso sin ánimo de lucro e con as certas características e ademais ten que volver a pleno para ser votada, pois traémola aquí e consideramos que tamén é importante. Non é importante porque ao final hai un baleiro legal e os veciños e veciñas de Narón de alguma maneira teñen que saber cales son os seus dereitos e xa decimos, é unha maneira de informar moi coñecida en Galiza, sobre todo na Galiza rural e que creemos que en Narón debe de estar recollida para poder facer uso dela na ordenanza, non só as organizacións políticas ou en casos de alarmas e urxencias, pero as organizacións políticas en campaña electoral, senón para quen así queira defender unha convocatoria dunha manifestación ou do que sexa. Nada máis, grazas. Algunha intervención? Sí, Germán. Grazas. Hola. Bueno, neste sentido, nós estamos a favor sempre que se recolla a limitación de horarios, porque entendemos que hai persoas que necesitan descanso e, polo tanto, especialmente na zona máis urbana e incluso en zonas rurales, de núcleos moi rurales, que hai vivendas e que, bueno, pues, o ruido pode afectar a determinadas persoas maiores, nenos. Entonces, bueno, con esta modificación que se plantexa de 10 a 13, de 17 a 20, pois nós estaríamos de acordo e votaríamos a favor. Algunha outra intervención? Román. Ben, nos sentimos, a verdad, que orgullosos de que non sea unha población que cada vez crece máis en poboación. Eso supón que o estado de benestar dentro do noso concello é alto e a xente decide virse a vivir aquí. Isto sumado a que as poblacións que van hacia un futuro, como creo que Narón, van totalmente en contra desa contaminación acústica que produce as cidades, pois nos choca este tipo de propostas donde, ademais deso, é precisamente para controlar esta contaminación acústica. Incluso a Xunta de Galicia quitou un borrador de ordenanza que regula isto, no que non é vinculante, pero sí que recomenda e proíbe claramente o emprego de dispositivos sonoros con fins propagandísticos, que incluso determinados concellos que se nombran aquí moitas veces, como pode ser Pontevedra e Carballo, os proíbe claramente nas súas ordenanzas. Pois nos sorprende que aquí no Concello de Narón, que creo que é un concello que vai cara ao futuro, non dá un paso atrás, pois que traigamos este tipo de medidas que creemos que non son as que temos que encamiñar. De feito, creo que vivimos nun concello moito máis moderno, máis actual, incluso na zona rural, e hai moitos outros medios inocuos totalmente desde o punto de vista sonoro para facer calquer tipo de publicidade, propaganda, comunicación ou aviso que se poda levar a cabo. Polo tanto, o noso voto vai a ser para un Narón do futuro e vamos a votar en contra. Algunha intervención máis? Hola. Bueno, creo que non te diches conta, pero decir incluso zona rural a min
resulta ofensivo. Pero, porque incluso como se na zona rural, é verdade que a zona rural de Narón hai unha deixadez, hai cada vez máis parroquias que dicen que se queren unir a San Sadurniño, para non, porque ali teñen certos servizos que no rural de Narón non se atenden, ou incluso eu creo que deberíamos de omitilo, pero entendo que, en serio, que non era a tua intención poñer eso ou dicilo. Non sei a que te refires con contaminación acústica cando hai uns horarios delimitados, cando se ten que pedir por registro e cando ten que ser con as determinadas características. Non sei se unha manifestación é contaminación acústica, que se usa megafonía, se as festas do alto son contaminación acústica, a feira medieval, ou poderíamos falar de moitas situacións ou incluso de cousas que se pasan por alto, pero que nunha ordenanza, se non se recollen, logo pode haber problemas ou decidir que persoas poden facer un uso dunhas cousas ou de outras, e outros si poden facelo e outras non. Entonces, creemos que é positivo e creemos que o futuro non é estar pegado nunha pantalla e ver o que nos dice ChatGPT, sino que o futuro é tamén que a xente poida estar informada dunha maneira ou doutra, non só a través do que queiramos transmitir polas redes sociais, do que facemos todos e todas uso, senón poder informar de situacións concretas, e iso pasa por aí. Así que orgullosas de mirar cara ao futuro e de ter un Narón de todos e todas, e non pensar que iso dos que miran para un sitio. Algúna outra intervención? Pasamos entón a votar a moción. Algún voto en contra? Algunha abstención? Votos a favor? 11. Pasamos ao seguinte, que é número 15, moción do Grupo Municipal do Partido Popular, Plan de Accesibilidade Universal para edificios municipais con actividade pública. Visto que esta moción, a que se propón a diagnose actualizada do estado de accesibilidade dos edificios municipais coa actividade pública con carácter prioritario, así como o resto de deficiencias en cuestións de accesibilidade no termo municipal. Segundo a vista anterior, a elaboración dun plan de accesibilidade universal con medidas concretas para a súa resolución, cun calendario realista de execución e coa dotación orzamentaria precisa para leválo a cabo. Terceiro, que se habiliten canles de participación para que a ciudadanía e os diferentes colectivos sociais poidan achegar as súas necesidades e propostas. Visto o dictamen favorable por maioría, con 2 votos a favor, unha Partido Popular, unha PSG-PSOE, 2 abstencións de Tega na Xunta de Portavoces celebrado 21 de abril, se propón o pleno adoptar o dictamen nestes termos. Algunha intervención? Gonzalo. Buenas tardes, señora alcaldesa. El Real Decreto Legislativo 1/2013, del 21 de noviembre, se refiere a la accesibilidad universal en los espacios públicos para todas las personas, para que todas ellas, sin excepción ni discriminación, puedan acceder al mismo y disfrutar de una manera normalizada, cómoda, segura y eficiente, porque sin dichos entornos accesibles se impide el ejercicio del derecho de muchas personas, por lo cual resulta evidente adecuar ciertos parámetros de esos espacios. El diseño universal no excluirá los servicios de apoyo a las personas con discapacidad. Debe ser respetuoso para que ninguna persona sea discriminada. Debe ser seguro y evitar situaciones de riesgo. Debe ser saludable, sin ningún riesgo para la salud, incluyendo a las personas con alguna patología, ya sea transitoria, permanente u orgánica. Debe ser funcional, de modo que su diseño responda a la función a la que ha sido creada. Una distribución especial, coherente, funcional y no excluyente. La orden también es aplicable, según el artículo 2.2, a la proyección, construcción y renovación de los espacios públicos urbanizados. En el artículo 2.3, como preexistentes si fueron proyectados, construidos e incluso renovados antes de que las condiciones básicas estuvieran vigentes. Somos conocedores de que hay edificios públicos de Narón que, por distintos motivos, actualmente no cumplen todas esas normas básicas. Por eso pedimos los siguientes acuerdos. La accesibilidad es algo necesario para cada día, para nuestros vecinos, para que todos ellos puedan acudir a cualquier edificio público en las mismas condiciones. Pedimos un plan de accesibilidad con un calendario y una puesta en marcha que bien puede ser a través del Consello de Participación Ciudadana, para dar voz a todos los colectivos con movilidad reducida en Narón y con la ayuda de ellos podamos avanzar
en materia de diversidad funcional, inclusión y accesibilidad universal con el objetivo de potenciar la participación de las personas en las políticas municipales de atención, integración social y calidad de vida. No puede existir un Narón de las personas si no escuchamos a los que nos pueden decir las entidades sociales. En la moción ponemos un par de ejemplos, empezando por la distancia más cercana. Beirarrúas, Estrada Castela, con báculos de alumeado público que impide o paso de cadeiras de rodas. Ese non é máis que asomarse aí a la ventana. Y el edificio en el cual nos encontramos, que no tiene accesibilidad a la 7ª planta, con lo cual cualquier vecino que venga a hacer una gestión al concello, que es la Casa del Pueblo, y tenga problemas de accesibilidad, no puede acudir allí. A lo que podemos añadir algunas deficiencias observadas en otros edificios. Por tanto, siendo conocedores de que hay edificios públicos de Narón que por distintos motivos no cumplen con todas las normas básicas, es por lo que solicitamos dichos acuerdos. Sabemos que todo esto cuesta dinero, pero es dinero que pagamos entre todos. Mismo apoyo a las ambulancias. ¿Alguna intervención? Ramón. Desde xa hai bastantes anos que se contratou unha consistencia técnica, neste caso a empresa para fazer unha reducción sectorial de accesibilidade dos edificios de moitos dos edificios municipais, pois xa se levan feito xa levan muitos anos ese plan, se levan feito actuacións, por exemplo, en Gándara, en Las Lagoas, en La Serra, como se dixen, na actualidade, en el xulgado, a biblioteca, desde logo que seguiremos levando a cabo tras ese plan que temos, seguiremos levando a cabo para ir generando esas actividades. Por lo tanto, non é necesario, porque é un traballo que neste momento se leva durante moito tempo. A parte de toda a inversión que se fai nas beirarrúas, desde fai casi un mes está adjudicado a empresa PISA, precisamente ese plan de accesibilidade en vía pública para lógicamente llevar a cabo todas esas actividades. Volvo a repetir, segundo o noso presuposto o permita, ou por lo menos iremos facendo un pouco a boca. Tamén recordar que en vez de determinadas vías no noso concello, como por exemplo, que eso sale aquí bastante a menudo, pero que sería que sí que nos gustaría tamén poder ser así, ou por lo menos que aparezca en plan da Xunta, esa vía que si, bueno, a mellor aparece en plan, pero nunca se chega a efectuar. Entón, bueno, pues agradeceríamos que sí, que todos sumáramos que nos reclaméis plans de melloras na accesibilidade, que levamos moitos anos traballando en eso, pero que tamén teníamos un espírito autocrítico en vías que chegas a ser un pouco vergonzoso como está esa vía cada vez máis, como pasamos anos e cada vez peor, que non se fala en el traballo. ¿Alguna intervención? Pasamos entón a votar. Claro. Vou ter que levantar máis a má. Bueno, es verdad que si en algunos sitios sí se han producido esas adecuaciones, de lo cual, oye, nos alegramos, y lo que estamos aquí es para mirar otros lugares en los cuales no está sucediendo eso. Hay sitios en los cuales se incumplen, a nuestro modesto entender, la normativa en la que hemos hablado, al ser renovados posteriormente a la ley del 2013. El local, por ejemplo, de la tercera edad de Santa Cecilia, en el cual se han invertido 257.000 euros y no está terminado, con problemas de acceso a la primera planta, en la cual se imparten clases de yoga y gimnasia de mantenimiento, acudiendo personas mayores y no ofreciendo la oportunidad de acceder a otras, porque quieran o no, están obligadas a usar las escaleras. Pues el único medio de acceder es ese. También hay personas que acuden que tienen problemas de fibromialgia, pues hay una asociación
y como ustedes serán conocedores, es una dolencia que afecta, entre otras cosas, a las articulaciones, produciendo un dolor agudo e imposibilitándoles en muchas ocasiones para poder subir las escaleras. Otro local social, por ejemplo, que se puede también renovar este tema, es el de la Gándara. Esta renovación no contempla un ascensor para la primera planta, o al menos que se sepa. Y esperemos que el resto de la obra cumpla con la normativa de accesibilidad. Antes de continuar, les voy a contar algo que yo he escuchado aún no hace mucho. ¿Qué les parecería poner una rampa para poder subir a un escenario y que varias personas estuvieran empujando allí la silla de ruedas para que esa persona que tiene esa discapacidad pudiera acceder al escenario? La verdad, es un espectáculo de comedia, una charlotada, diría yo. Parece cómico, pero es patético. ¿Qué creen que pensaría esa persona? ¿Cómo se sentiría y qué pensarían los que están viendo lo que estaba ocurriendo? Desde sus sillas de ruedas o sentados en sus butacas. Pero eso mismo sucedió en el Auditorio Municipal en una jornada de educación vial. Esas personas están discriminadas, no tienen acceso directo al escenario. Acceso que tampoco hay al Pazo de la Cultura, que para ir al escenario es obligatorio tener que salir al exterior, llueva o haga sol, y acceder por donde cargan y descargan los camiones como si fueran una mercancía más. Vamos a ponernos en otro contexto que pueda suceder. Gala del deporte. Premio a un deportista con movilidad reducida. Se le concede un trofeo, porque hay muchos deportes en los cuales participan ellos. Ya solo en atletismo hay múltiples variantes. Baloncesto, ciclismo, natación, etc. Piensen por un momento qué hacemos. A. Directamente no le damos ningún trofeo. B. Lo subimos empujando como en el auditorio, entre varios. Ponemos el brazo y lo subimos para arriba. C. Lo subimos en brazos. O D. Lo mandamos a la calle y que entre por la puerta de la mercancía, llueva o haga sol. Otro es Río Seco. Tampoco tiene accesibilidad para las personas con discapacidad para poder acudir a la tribuna o para irse al Ambigú. No tiene ningún problema. Si están allí abajo y si quieren tomar un café, tienen que acceder a otra persona y le dicen, tome 502 euros, cómprame un café. ¿Se lo traerá o no se lo traerá? No tienen una zona especial para poderse proteger por si hay algún balonazo o cualquier cosa, cosa que hay en muchísimos campos de sitios más pequeños, lugares más pequeños que este. Y después ya no digamos acceder a los campos de hierba artificial. Una persona con caderas de rodas se tiene que comprar un 4x4 cuando llueve, porque aquello es inaccesible, es una fangueira. Y ninguna persona puede pasar por allí. Entonces, bueno, necesitamos que esas personas que no sean invisibles y que se adecúen las instalaciones para poder disfrutar de ellas como cualquier vecino, como cualquiera de nosotros. Considero que le estamos pidiendo un plazo para la elaboración de un plan de accesibilidad para que actúen en consecuencia con la necesidad. No estamos pidiendo que se haga mañana, pero tienen que ser coherentes con la urgencia de cada inversión y darle prioridad a lo más necesario y básico, algo que puedan usar los vecinos y vecinas de Narón día a día todo el año. ¿Alguna intervención? Román. Ben, dous puntos por aclarar. Non hai ningunha sola obra neste concello que se fixera que non cumpla toda a legalidade en accesibilidade, que sea nova, porque, entre outras cosas, porque temos claro que eso temos que cumplir, e se non, porque non se firmaría esa entrega de obras sin cumplir toda a legislación correspondente á accesibilidade. Vamos a poñer outro caso. Supoñamos que un veciño en silla de rodas que vive, por exemplo, en Amenagás e quere ir a comprar un medicamento á farmacia de Freixeiro, pois temos dúas opcións. Unha, ou non ir á farmacia, porque non pode acceder pola beira rúa que hai na entrada de Cedeira. Outra, pode ir a dar unha volta, a mellor chega a xuvia e pode, a mellor ali sí que pode comprar, ou seguramente pedirlle a algún familiar algo que acceda ou que pode ir a comprar o medicamento porque outro non pode. Volvo a repetir, hai moito traballo por facer en accesibilidade dentro do noso concello, pero me gustaría tamén que se reclamara coa mesma premura, coa mesma inquietude, outras vías que están, creo que, con unha deficiencia bastante máis grande de moitas das que se están pedindo aquí.
Algunha intervención? Bueno, el ejemplo que me ha puesto es un buen ejemplo. Cuando me pregunten a alguien, se lo explicaré. El ejemplo de la farmacia. Quizá a algunos de nosotros un día le duele la cabeza y no sale de casa. Pero esas personas, para nosotros, son unos héroes que salen cada día de su casa a la calle a enfrentar muchas barreras y que está en nuestras manos el poder eliminarlas. Son personas con sentimientos como todos nosotros. Entonces vamos a ponérselo fácil. Tratemos entre todos de restaurarle lo que le ha sido arrebatado por la vida. Hemos sido escogidos por los vecinos para avanzar. Y no estoy diciendo que nos hagan cosas, para avanzar. Y eso es lo que debemos hacer, avanzar y mejorar la vida de esas personas. No es tiempo de defenderse, no es tiempo de atrincherarse. Es tiempo, entre todos, de procurar darle a nuestros vecinos y vecinas, lo que esté en nuestros medios, un Narón mejor. A verdade é que non tiña nin pensado intervir pero despois de escoitar así determinadas cousas, a ver, evidentemente estamos, e o digo moitas veces, hai moitas cousas que mellorar, moitísimas, e a nivel de accesibilidade, moitas. Iso é unha cousa. Outra é que non estamos mirando para outro lado, é dicir, aquí está, e está, o que pide a moción é a diagnose actualizado do estado de accesibilidade de edificios municipais con actividade pública con carácter prioritario, así como o resto de deficiencias. Están aquí, é dicir, esa redacción, eso que decía, que lle paso para que vexa todos estes edificios analizados a nivel de accesibilidade, co cual non ten sentido gastar, que falaba aí de ser coherentes co gasto público, non contratar en este caso pois outro plan de accesibilidade para edificios. E agora mesmo está adxudicado un plan de accesibilidade universal a nivel de beirarrúas. E de verdade que a mí tamén me gustaría esas medidas que toman, en este caso Xunta de Galicia, que establece como camiño do Camiño de Santiago, que pasa por unhas escaleiras que non son accesibles como tramo principal, esas decisións tamén me gustaría que ellas contemplen e que digan outra alternativa como así pedimos. Carretera de Cedeira, Estrada de Cedeira, firmas, sinaturas de xente que vive nas vivendas e que non é capaz que ten que ir pola calzada para poder sair do seu barrio. Estamos falando dese nivel. Entón, que nos veñan a exixir aquí e que recoñecemos, evidentemente, que hai moitas cousas que mellorar, como decía, pero como digo moitas veces, hai que ir priorizando e é o que facemos. E a mí me gustaría que o mismo criterio que utilizaban para cando se falaba dunha ambulancia medicalizada ou non, que se te vese agora mesmo para isto. É dicir, vamos a poñer teremos que ir analizando como xa está feito e por orden de prioridades, e aí sí que toca, en este caso, o Goberno de Narón, decidir cales van primeiro que outras. E como comprenderá, cando non hai para todo, evidentemente o que fixemos o último foi o complexo polideportivo da Gándara pola cantidade de veciños e veciñas que hai. Vamos a poñer en todos os locais sociais un ascensor? Realmente necesario? Ese uso que decían para esa ambulancia medicalizada, a que había que ver os usos e as necesidades, cal eran reales e cantas veces terían esas saídas e tal, para aquí non. Para aquí isto non vale, ese criterio que vale para eso, para aquí non. Aquí temos que colocalo en todo. De verdade, sí que apostamos pola accesibilidade, sí que apostamos por facer un Narón máis accesible para todas e todos, a nivel universal, accesibilidade universal. Pero de verdade, votar a favor de algo cando se está traballando, cando se está ten esa relación de todos esos edificios analizados, se ten adxudicado ese plan de accesibilidade universal, en todos os orzamentos van cantidades para esas melloras, de verdade, que vir aquí a decir que non estamos a facer nada, non. E que isto, que facer ou gastar en contratar outro plan de accesibilidade para edificios, non, porque consideramos que, o pongo aquí na moción, mira, diagnose actualizada do estado de accesibilidade dos edificios municipais con actividades públicas con carácter prioritario, así como restos de deficiencias en cuestión de accesibilidade. De non hacer nada, non dixemos. Existen. Entón, agradecería de verdade tanto Xunta, Diputación como as súas estradas que teñen que de verdade en moitas ocasións demandadas por este grupo de goberno que as teñan tamén en conta, de verdade. Si ten esa capacidade para chegar e para tal. O último exemplo que fixemos foi presentar unha posibilidade de convenio para a mellora da Estrada de Cedeira, de verdade que agradecería que esa mesma demanda no seu grupo de partido que a trasladen, por favor. Pasamos a votar. Algún voto en contra? Algúnha abstención? Votos a favor?
Pasamos ao seguinte, que actividades de control do pleno, mocións urxentes. Non consta presentada ningunha moción. O seguinte, actividades de control do pleno, de acción de contas, resolucións e órganos de goberno, dase conta e, como sempre, acompaña a orden do día desta convocatoria. E o seguinte, actividades de control do pleno, rogos e preguntas. Non sei se queren emitir algún rogo ou algunha pregunta e agradecería que me indiquen antes de facelo se un rogo ou unha pregunta. Gracias. Un rogo. Sí. Un rogo que reitero respecto ao pleno pasado en relación a que nas redes sociales que se anuncien os plenos e así o contido do orde do día. Moitas grazas. Sí. Boa tarde, grazas. Na carretera de Baltar, donde dá volta o autobús, hai un boquete enorme cunha valla e leva xa 2 meses. Entón, a pregunta era que para cando se ten pensado amañar. Grazas. Non sei. Hola, buenas tardes. Una pregunta. Sí. Que estaba así, disculpa, ¿no? Una pregunta. ¿Cuál es el estado de las actuaciones de la travesía Pena de Embade y Aldea Sarguiral? ¿Si están en proceso o están finalizadas? Gracias. Hola. Sí, grazas. Primeiro, unha pregunta. Na Avenida de Santa Icía está habendo de maneira reiterada dende hai tempo, logo xa vimos que incluso unha veciña fora Valedora do Pobo, coches aparcando nas beirarrúas. Fixemos un rexistro onte, sabemos que hoxe, nos dixo a policía que iban a revisar, está ademais os coches colócanse nas beirarrúas dun camiño escolar seguro, hai xente que das súas vivendas non poden salir, teñen que acceder e teñen que pasarse á estrada, o que estábamos falando agora, por exemplo, co da estrada de Cedeira, pois está acontecendo a Avenida Santa Icía. Que medidas pensa adoptar o Goberno neste sentido? Logo outra, que algo que xa temos falado noutras ocasións e que, algunha solución se estuvo poñendo por parte da Concellería neste caso de Pablo, pero a respecto do Camiño do Lodairo, porque é verdade que dos poucos núcleos rurais, que ademais así o dice o Plan Xeral, cando o Couto pasa a non ser considerado núcleo rural, dice das poucas zonas que quedan é o Camiño do Lodairo. É verdade que os coches pasan a moita velocidade, que ali hai vivendas e rogamos que se poña algún paso elevado para que a xente, os coches non circulen a esa velocidade para ben dos veciños e veciñas que ali viven. Preguntamos tamén a través de rexistro sobre a convocatoria da Comisión Normal para o problema das moscas, basicamente para saber cales son os resultados da colocación de niños, que nos parece unha boa medida, e da situación que se está a dar, e ter un poquinho máis de información cando se vai convocar. Rogamos e creo que estamos de acordo todos os grupos municipais que o Concello de Narón parabeniza as campeonas de Revolución UPA porque acaban de, gañan os campeonatos do mundo de Europa, españolas, galegas e son o noso orgullo alá por onde van de Narón, que se parabenice públicamente a estas campeoas. Logo, a respecto da cartelería de Pedroso, que é dunha estrada de Deputación, informar, isto é un rogo, informar que o BNG xa solicitou que se solucione, porque está nunha estrada a través da diputada provincial da nosa comarca, do Bloque Nacionalista Galego, que depende dunha área, neste caso do Goberno do Partido Socialista, pero rogamos que o Concello faga o mesmo, que inste e que visile a situación que se está a dar en camiños e estradas da Deputación, porque ao final é espazo público de Narón e temos a obriga de milloralo. E nada, tamén rogar que a partir de agora as intervencións veciñais, unha vez rebatado o pleno ordinario, que tamén sexan gravadas para que poidan ser escoitadas. Ademais, consideramos que pode ser positivo incluso como imaxe do Concello. Oxe, xa se van gravar? Non, xa son gravadas, as últimas xa se gravaron. Vale, pois entonces
estamos contentas. Pero xa daquela, quero dicir, xa hai... Xa, no último se escoitaba tan mal que non... Bueno, iso é outra cousa, pero... Xa, vale. Rogo de Jorge Vale... perdón. Hola, buenas tardes a todos y a todas. Gracias, señora alcaldesa. Yo tengo dos preguntas. Una es acerca sobre el cambio de la ubicación de los contenedores situados en la carretera del Val, a la altura número 602, antiguo lugar de cruceiro número 8, que reiteramos esta solicitud tras llevar la comisión informativa y a pleno en el mes de enero y que usted había dado traslado. Le confirmamos que ese traslado estaban así y a día de hoy siguen en el mismo sitio, sí, 3 meses después. Esta situación derivada de la ubicación incorrecta de los contenedores constituye lo que es un riesgo para la seguridad y dado que ya se ha producido un accidente, afortunadamente sin víctimas, no sé qué cabe esperar, que ocurra algo más grave para tomar medidas. Entonces mi pregunta es cuándo se va a proceder al cambio de ubicación de esos contenedores. Y la otra pregunta es en referencia a que en el pasado pleno del mes de febrero se le informó que en la calle Curros Enríquez, en la parroquia de Santa Rita, existe un edificio que está sin terminar, que había sido escenario de ocupaciones e incendios y que además en la entrada del garaje desde hacía un mes se habían acumulado lo que eran restos de mobiliario, tal y como se mostró en unas fotografías en este pleno, transformándose eso en lo que era un mini vertedero. En aquella ocasión se le hizo un ruego para que se tomaran las medidas urgentes para retirar dichos enseres y usted nos comentó que se había realizado un requerimiento y que no sabía si se había hecho efectivo, se había salido. Hoy le confirmo, ¿sí?, que la situación sigue igual y para ello le muestro esto. Sí, esto es hoy. Pero se quitaron. Pues esto es hoy. Y está el mismo colchón, No sé el mismo... Esto es lo mismo, ¿eh? Tengo las fotografías, se las puedo mostrar, está lo mismo. Por tanto, mi pregunta ahora es, ¿se van a adoptar medidas? ¿Cuándo se va a permitir que esta zona continúe convirtiéndose en un vertedero? No sé, nada más. Muchas gracias. ¿Alguna otra pregunta? Sí. Tengo 2 preguntas e 4 rogos. La primeira pregunta. A vista dos resultados en 2024 nas contas da empresa mixta Cosma, de transferencia realizada nese exercicio polo Concello de 239.000 euros, menor que estaba prevista no orzamento de 2024. Non escoitei. Que en referente ás contas da empresa mixta Cosma, que da transferencia que realizou o Concello de 239.000 euros, menor que a que estaba prevista no orzamento de 2024, que eran 430.300 e algo, como se explica que en 2023 pretendesen unha subida das tasas que mediaba un 40% máis menos e falábase de que estaba comprometida a viabilidade da empresa Cosma? Esa é a primeira pregunta. A segunda pregunta, que xa lle comentei antes e non me contestou, é sobre o que registramos o 31 de marzo solicitando por registro a esa alcaldía o plan de emerxencias e plan de evacuación do pabellón do Val. A día de hoxe non se nos entregou, entón gustaríanos saber se existe e se existe rogamos que se nos entregue. Despois un rogo nas rúas Muiñeiros e Rúa dos Carboeiros no polígono Río do Pozo, na parte final pois hai unha falta de limpeza importante tamén, que hai uns pocetes das arquetas que están sin tapa e que están peligrosos, especialmente na Rúa Carboeiros, xusto despois da última rotonda antes de chegar á C116, e que solicitamos, pois rogamos que se controle e que por favor que se poidan poñer esas tapas que faltan. E outro rogo, recentemente presentamos por registro unha fochanca na Rúa Illas Sigargas, na Viviendas da Marina. Por exemplo, os rogamos que se repare o antes posible esa fochanca. Outro rogo, no cruzamento do Camiño dos Outeiros e o Camiño de Baltar, no Val, existe unha fochanca que leva señalizado con un valo desde hai 2 meses. Rogamos que se repare o mesmo canto antes. E no pleno do mes pasado fixemos unha pregunta e un rogo que facía referencia á parcela que se rozou entre a Rúa Álvaro Conqueiro e o Centro Manuel Pérez Sequeiro, unha parcela que existía ou que estaba chea de eva da pampa, considerada unha especie moi invasora.
Lembramos que tamén llo recordamos no pleno anterior que en outubro do ano 2020 aprobouse neste Concello unha moción que decía que no seu punto quinto evitar prácticas de xardinería que propaguen dita especie. E pasado un mes comprobamos que sigue os residuos do roza ali na finca, polo tanto as semillas da erva da pampa expanderanse polas distintas parcelas do entorno. Entonces, bueno, pues insistimos e rogamos que a empresa que fixo esa limpeza que actúe como corresponde cando toca desbrozar a erva da pampa. Pois nada máis e moitas grazas. Por empezar por este último, bueno, non sei se hai algún máis, por este último, realmente é unha empresa privada quen fixo esa actuación e, como comprenderá, non temos capacidade inmediata para que faga algo con esa, e que sí que é verdade que esa moción, en este caso promovida tamén dende Terra Galega, que intentamos, ou polo menos en todas as parcelas municipais, a extinción de eso. Tamén decimos que evidentemente tiñamos que haber unha actuación a nivel como mínimo mancomunidade, porque non ten moito sentido que se actúe no Concello de Narón, se no resto non, como ben decía vostede, que se reproducen por esporas. O que decía de Baltar é o mesmo que decía en este caso Silvia, que é un tubo de pluviais que hai que facer esa reposición, pero que sí que se vai a facer, ou logo o resto dos rogos vale. Rexistro plan de emerxencia si existe e que se lle entregará, se non se lle entregou, pois estará a punto de facelo, pero tamén quero recordar que hai unha persoa que se dedica casi en exclusiva a dar traslado de toda a información que piden e que non é pouca, e a verdade é que non temos capacidade para que esa sola este 24 horas do día pedindo a información, pero sí que existe, e de feito en ese plan xa digo que se pedía que se fixeran unhas melloras, en este caso pois un cambio dunha porta e unha, non me vai salir a palabra, dunha pechadura de outra para que sexa antipánico, esas cousas, e que xa están en este caso pois contratadas, pero sí que se lle chegará. Claro, a ver, vostede fala de Cosma dunha aportación a transferencia de 229.000 e a aportación a Ferrol aí non conta, eso non entra dentro do que hai que recaudar tamén. Claro, hai que ter en conta todas as contas de todo para o que era, en este caso, pois esa modificación da ordenanza. Rogo das redes sociais vale, o de Pluvais de Baltar de Silvia vale, Pedra de Embana e Sangral non está feito a obra, é dicir, a día de hoxe me consta que se vai empezar para a semana, non sei se por este ou non, porque hai un paquete de varios, pero non está a día de hoxe executada. Medidas a adotar no camiño escolar, bueno, entre outras cosas que falaba Olaya de onde aparcaban os vehículos, a día de hoxe se está intentando sancionar, porque sí que nos doería bastante ter que poñer volardos en toda a beira, é dicir, en todas as beirarrúas, porque non é ese o espírito, é dicir, é mellorar a accesibilidade e evidentemente os coches non é para aparcar aí. O paso elevado do Lodairo, sí que en este caso me consta que se colocou aforador, se veo a necesidade e sí que se vai a facer ese paso elevado, está en este caso, bueno, pois dende a policía vendo cal sería a situación máis idónea. Con respecto á convocatoria das moscas, sí que falamos na Xunta de Portavoces e que sí que o dixen ali, que en este caso que sí que se vai a convocar, pero que pedían tanto, bueno, pois tanto os dous departamentos, as persoas implicadas, tanto de Policía de Medio Ambiente como o Departamento de Medio Ambiente, esperar uns días porque iban a ter unhas posibles conclusións que igual clarificaban algo con respecto ás medidas que se foron facendo. Ese é o motivo, non é outro. Con respecto bueno, ao dar os parabéns a todas as persoas que consiguen, non se fai habitualmente nas redes sociais do Concello, nin con elas, nin con outro grupo. Aproveito aquí para todas as persoas, tanto eles como o resto, facelo. O que sí que facemos é a nivel dende a alcaldía, se se lle envía pois unha carta facendo esa dándolles os parabéns, e o que se fai tamén, para iso temos a Gala do Deporte, para facer ese recoñecemento de todos os deportistas, porque por sorte e sí que colapsaríamos no sentido de todos os éxitos dos deportistas de Narón nas redes sociais, co cual, dende aquí, os meus parabéns tanto elas como o resto dos participantes e que tiveron bons resultados dende Narón. O Val, o cruceiro, claro, os contenedores, o accidente non ten
absolutamente nada que ver coa colocación dos contenedores. Era unha persoa que iba ao estanque onde non sabemos, non ten nada que ver. Ben, entón, a día de hoxe, non sei se van a cambiar ou non, pero o volvo a preguntar e vos lo digo. Os enseres sí que temos un grave problema en Narón. E é que a día de hoxe se están depositando en distintos sitios sin ese aviso previo e que existe un servicio onde si ti chamas organizadamente che din o día que tes que depositar eses enseres e se van a recoller, que se están tirando de maneira indiscriminada pois por distintas zonas. Que aproveito aquí, tanto os que estades aquí no pleno, como se alguén escoita dende as súas casas e está vendo este pleno, que nos axuden e que se collen algunha desas persoas que fan ese uso indebido, pois que nos avisen para tratar, en este caso, de mellorar. E nada máis, moitas grazas, bo día. Hai unha petición de palabra, pero en inicio, como o reglamento recolle, nas mocións non se autoriza a falar, entón non o vamos a facer. Moitas grazas, bo día a todas e a todos.